podemos empezar ou... Sí, hai que tocar o timbre. Pero, non se trata de eso. 2 minutos, por si son 2 minutos, porque se non... Estamos esperando por mí, non? Creo que bueno, comenzamos o pleno ordinario de 29 de novembro de 2016, cos seguintes puntos do orden do día. Primeiro, a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria celebrada o día 25 de outubro de 2016. Non sei se hai alguna observación. Unanimidade. Segundo punto. Comezamos coa parte resolutiva da sesión, cos dictamen da Comisión de Cooperación cos Concellos, Emprego, Benestar, Igualdade, Educación e Promoción Económica, proposta de modificación dos estatutos do Consorcio Universitario Centro Asociado á UNED en Lugo. Non sei se queren debate, se... Non hai debate, este grupo anuncia a abstención. Está recollida as emendas que fixemos na proposta final, non da Comisión Informativa, ou parte delas. As que propuxo creo que a interventora, sí. Eu vou votar a favor, independentemente, manteño a postura da Comisión Informativa, se se recolleron aquelas propostas que eu fixen ben, e se non, vou votar a favor polos plazos que condicionan este acordo. Nada máis e moitas gracias. Benega. A favor. Entonces, abstención ao Partido Popular, queda aprobada a proposta de modificación de estatutos. Terceiro punto, dentro da mesma Comisión Informativa, dictamen relativo ás propostas e relación con escritos dos alcaldes de diversos concellos solicitando prórroga do prazo de adxudicación das obras incluídas no POS anualidade 2016. Non sei se hai unanimidade. Non hai debate, votamos a favor. No cuarto tamén? Ou digo xa por... No cuarto punto tamén, non hai debate e votamos a favor. Unanimidade. Quinto punto. A Comisión de Innovación, Participación Cidadá, Mocidade e Deportes, asunto 5, proposta de aprobación se procede das directrices sobre a consulta pública previa no procedimento de elaboración de ordenanzas e regulamentos provinciais da Deputación de Lugo. Non sei se queren debate ou... Sí, máis que debate, quería, se fose posible, que se nos dese lectura a 3 consultas para saber se a proposta que sometemos a debate, que por conseguinte pois xa irá adiante, todo parece indicar que sí, queda nos termos que tiñamos entendido que debería de ir na Comisión Informativa. Concretamente, no punto 2, que regula o ámbito da aplicación, no 2.2, quedarán excluídas do trámite da consulta. Bueno, agradecería que me lera ese, porque se xa está ben, pois xa non digo nada. No punto 5, o 5.1, tamén que nos lera ese, é unha proposta no 7.3 sobre as opinións emitidas e quen fai o resumo. Gustaríame, se fose posible, para que non haxa ningunha dúbida, como houve algunha proposta nas comisións informativas e non vimos o texto. Básicamente, o texto se mantén cas modificacións que se propuxeron na comisión informativa. É dicir, fixeron as modificacións, incorporouse e sustituíuse donde pon xunta de goberno por pleno, os prazos, e que se lle dará traslado ao pleno de todas esas iniciativas. O sea que eu creo que o que vostede se refire se incorporou sin ningún problema. Sería posible que nos lera o artigo para saber como queda definitivamente? Sí, temos o dictamen e temos tamén o que entendo que é a formulación definitiva, incorporando as enmendas ou propostas que fixo o señor deputado non adscrito no seo da Comisión Informativa.
O que non me lembro, se me permite, é a lectura do artigo 2.2, non? E outros artigos. Dígame, por favor, o 2.2... No 2.2 suprimeuse o apartado 2. Tal e como solicitaba o... Ve como é necesario ler, porque eu estaba entendendo que sería o É dicir, que o asunto perdón, non se suprimiu no sentido, vamos a ver, ámbito de aplicación, vou ler o texto e así... 2.1. A consulta pública será exixible con carácter previo á redacción do texto dos proxectos, ordenanzas e regulamentos provinciais. 2.2. Quedarán excluídas do trámite de consulta pública as iniciativas para a aprobación de ordenanzas e regulamentos provinciais de carácter orzamentario ou organizativos. 2.3. Poderá prescindirse o trámite de consulta pública nos seguintes casos. A. Cando existan razóns graves de interese público que así o justifiquen. E B. Cando a iniciativa normativa non teña un impacto significativo na actividade económica, non impoña obrigas relevantes aos destinatarios ou regule aspectos parciais dunha materia. Entón, en vez de cambiar o de con todo nestes supostos, o Pleno poderá acordar de forma singular a realización deste trámite cando existan razóns que se justifiquen, eso desaparece. O de que dispoño non está. Siguiente artigo, entón. O 5. Perdón, o 5. 5. Prazo e destinatarios. O prazo para a consulta pública de cada iniciativa será dun máximo de 15 días naturais, podendo ser acordado polo Pleno un plazo superior. 5.2. Con carácter xeral, os destinatarios da consulta pública serán persoas físicas maiores de 16 anos empadroadas en algún dos municipios da provincia de Lugo, así como as organizacións e asociacións legalmente constituídas que puidesen resultar potencialmente afectadas pola futura norma. 5.3. Excepcionalmente, a proposta poderá recoller a necesidade motivada de que o criterio establecido no punto 5.2 poda ser ampliado ou restringido. Corresponderá ao Pleno resolver se procede a excepción e, en consecuencia, a aplicación dun criterio distinto ao xeralmente establecido para a realización das consultas previas. Apartado 4. Unha vez rematado este prazo, o punto de acceso do portal web http, portal transparencia.deputacionlugo.org cerrará a posibilidade de recibir novas opinións, se ben o contido seguirá estando disponible no portal web. E agora, outro. Unha matización no punto 3, pero xa hai anuncio que se non a acepta vamos a votar igualmente de xeito favorable. No punto 3 recolle que o resultado da consulta ao diputado delegado da área competente en razón da materia de iniciativa normativa sometida á consulta previa, coa indicación do número de participantes, número de opinións emitidas e un resumo das principais opinións manifestadas. Non, eu creo que ese informe pois debería de delegarse en persoal funcionario ou persoal técnico, non? Pero, bueno, é unha matización máis elegante que outra cousa que nos parece que debería de caer esa responsabilidade pois nas xefaturas de servicio ou nos funcionarios que corresponda. Si o corrixe ou o clarifica ben, e se non va... Non, sí, a ver, xa vai o deputado correspondente quen vai a facer e someter o informe son os funcionarios, dende logo. Pero, bueno, se quere precisalo, tampouco hai maior inconveniente en facelo. Entonces entendo que hai unanimidade. Incorporando esa emenda. Sexto punto. Comisión de Medio Rural e do Mar e Medio Ambiente. A aprobación se procede do expediente de contratación da concesión da xestión e explotación do Centro de Recría, anteproxecto de explotación, regulamento de organización e funcionamento do centro, prego de cláusulas económicas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, tarifas e convocatoria de licitación. 6 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señor presidente. Bos días, señores diputados e diputadas. Vamos a tratar un asunto que, bueno, pola súa condición, non habendo en toda España ningunha administración pública, diría casi en Europa,
donde é un asunto un pouco complexo e quixera empezar felicitando a todos os técnicos, tanto xurídicos como económicos ou como técnicos desta casa e os da universidade polo traballo que realizaron durante estes meses pasados. Como ben saben, o 28 de xunio se aprobou ou se tomou un acordo en facer unhas encomendas e unha comisión técnica foi a que empezou a traballar no tema e resaltaría dous técnicos de especial relevancia como son o señor Sineiro e o señor Yut no tema sanitario e logo cos dous técnicos da casa, Juan José, enxeñeiro técnico agrícola, e Jaime Caldeiro. Todo isto levou un proceso de gran elaboración e hoy presentamos ao pleno e pediríalles aos distintos grupos o seu compromiso para poder levar a cabo un expediente que, como acabo de dicir, de gran relevancia e non deixando de reconocer que a posta en marcha dun centro de recría tan espectacular e tan importante, aparte de estar ben situado, que está na Terra Chá, donde máis vaca está en esta provincia de Lugo, e para que os nosos gandeiros sean privilegiados, que así o van a ser, e poidan gozar de ter unhas estruturas e unhas infraestructuras e levar o tema sanitario desa forma tan rigurosa como marcou a universidade e poder contentalos e poder disfrutar de uns precios económicos moi sustentables. Por lo tanto, quero dicir que, os repito, e pediría a confianza neste equipo que desarrollou estas bases e eu a verdad é que pouco máis teño que dicir, non me vou alargar moito máis cedéndolle a palabra aos distintos grupos. 6 minutos, o Benega. Nós anunciamos o noso voto favorable. Eu, pensando, porque onte non poden vir a esa xunta de portavoces, pensando que se recollen as propostas miñas na comisión informativa, pois tamén anunciar o voto favorable. 6 minutos, o voceiro do Partido Popular. Sí, moi bons días, señor presidente, moi bons días, señores e señoras deputados. Ben, estamos hoxe aquí diante do proxecto estrella do anterior presidente desta institución, o señor Besteiro, e en anteriores intervencións miñas xa recalquei que este grupo provincial do Partido Popular ten as súas dúbidas de que para tratar de dinamizar, desenvolver e modernizar o sector gandeiro da nosa provincia, da provincia de Lugo, unha inversión de preto 13 millóns de euros investidos nun centro de recría, como é o centro de recría Galloso Castro, sea o mellor xeito de modernizar e desenvolver, como dixen antes, o sector gandeiro. Tendo en conta que, como ben dixo o señor deputado delegado, non hai ningunha outra administración ni ningunha outra deputación que levase un proxecto parecido, co cal, como ben dixo na Comisión de Medio Rural o xefe do Servicio de Contratación, é un proxecto moi complexo e con moitas dificultades. Non sei, en este caso, se son vostedes unhos visionarios e con este proxecto daránlle un volco total ao sector gandeiro de produción de leite na provincia de Lugo, o cual se rematará a crise, ou ben actúan vostedes, pois, coa improvisación que dá a ignorancia. Veremos o resultado ao longo do tempo. Si me gustaría facer un recopilatorio ao longo do tempo de ata onde chegamos, ao punto que estamos agora. Dicir que en febreiro do 2009 o señor Besteiro anunciou a creación con un investimento inicial de 6 millóns de euros do Centro de Recría Galloso Castro. Xa en setembro do 2011, publicado nos xornais, o anterior presidente decía que as obras continuaban a un ritmo máis áxil do previsto e anunciaban a creación ou a licitación da segunda fase con un importe de 5,3 millóns de euros. Xa no 24 de marzo do ano 2015 e con anterioridade ás eleccións municipais,
Inaugúrase o Centro de Recría Galloso Castro. Faltoulles levar a vostedes as fotos ali ás becerras. E anunciaban xa que no mes de setembro chegarían as primeiras novillas ao Centro de Recría de Galloso Castro, anunciando, ademais, a creación de 20 postos de traballo, que agora se reducen a 9 postos de traballo, e que sería un referente mundial, como vostede acaba de decir, agora tamén. Sigue vostede coa mesma teima do presidente anterior. O 19 de maio do ano 2015, a vicepresidenta segunda e alcaldesa de Lugo anuncia a aprobación na próxima Xunta de Goberno tamén das bases da adxudicación. Non era máis que propaganda porque sabían moi ben que non podían facelo. Así que son vostedes mismos víctimas da propaganda, da falta de ideas e da improvisación que tivo o anterior goberno e moitos dos que vostedes formaron parte dese goberno. Cando un se involucra nun proxecto desta categoría con esa cantidade de inversión, o que debe ter moi claro é as ideas e o plan de xestión que quere levar a cabo para non ter que improvisar e chegar á situación que estamos agora que non fomos capaces de poñer en marcha e a ver se somos capaces. Fai poucas datas que anunciaron vostedes que no mes de marzo entrará en funcionamento. Esperemos que, polo ben da inversión comprometida, pois se poida levar a cabo eso. Si vemos que cometeron vostedes moitísimos erros que dan lugar a esta situación. Non teño tempo suficiente para reseñar aquí todos esos erros, pero sí me gustaría destacar algúns. Dende logo, o máis importante é a falta dun plan e modelo de xestión. Cando se inicia un proxecto como este, é básico e fundamental ter ese plan e modelo de xestión que foron vostedes improvisando pouco a pouco. Pretenderon aprobar por Xunta de Goberno tamén os pregos da concesión e xestión indirecta sin a certificación acreditativa de conveniencia e necesidade da medida, na que se debe analizar a demanda e os custes a sostenibilidade económica do servicio, que era competencia do Pleno, e pretendían vostedes aprobar por Xunta de Goberno, outro erro máis que se lles debe computar a vostedes. E ao mesmo tempo pretenderon tamén que o Concello de Castro de Rei cometese unha ilegalidade. Puxeron vostedes en boca do alcalde ou botaron a culpa da non apertura do centro de recría a que o alcalde de Castro de Rei non daba a licencia de actividade, cando sabían vostedes que non podía dala e sería cometer un acto ilícito cando non había unha certificación final de obra. Xa a falta de constituir unha comisión técnica deronse conta ahora en xaneiro tamén, unha vez que xa teñen a licencia de actividade, de que esa comisión técnica debería facer unha memoria técnica sobre os aspectos sociais, xurídicos e financieros. Outro claro exemplo de improvisación. E en xuño, por fin, aproban en pleno esa memoria técnica. Teñen vostedes un problema, señor Lino Rodríguez, e é que as vacas non son cromos ou estampiñas nas que se poden colocar en un álbum, como pode ser o centro de recría. Son seres vivos que teñen unhas necesidades e teñen que cumplir unha serie de reglamentacións, e iso é o que non tiveron conta vostedes á hora de planificar isto, non? Dende o primeiro momento, puxenme a súa disposición, e este grupo tamén, para colaborar, aportar ideas e aportar solucións a todos aqueles problemas que plantexa as obras e a infraestructura dese centro de recría. Esa man que lle estendemos, vostedes pois non desdeñárona como sempre, pensan vostedes que os que estamos aquí de enfrente somos inimigos, non somos inimigos, sino que somos xente que tratamos de colaborar, que temos ideas detrás de nós, hai xente con preparación e que poda aportar e mellorar todo aquilo que se poida facer para conseguir que este centro de recría chegue a bon porto e as explotacións da nosa provincia se poidan beneficiar. Lóxicamente, o normal sería consensuar ese regulamento, eses pregos e esas cláusulas e non chegar ao último momento, en vésperas da Comisión de Medio Rural, entregarnos un documento con multitude de erros que se foron correxindo pouco a pouco e incluso ata a última hora, poucas horas antes da celebración deste pleno. Lóxicamente, é unha actitud que, bueno, vostedes sabrán por que afán, non?
Sí me gustaría destacar tamén no que se refire a esta documentación, que é moi farragosa, moi extensa, e entendemos que hai moitas cousas que se deberían haber correxido, que nós podíamos haber aportado e que non se nos tivo en conta, pero sí me gustaría facer tamén unha reflexión e, ao mesmo tempo, facerlle unha pregunta. Tendo en conta que, como figuran nos plegos, van ter preferencia, porque así vai recollido, a hora de achegar novillas a clases de explotacións máis grandes de natureza xurídica, ben sea CHAT ou comunidade de servicios, terán preferencia, porque así vai recollido en canto a ese compromiso de incorporar un maior número de novillas nos primeiros 6 meses, vai dar lugar a que esa preferencia sea para ese tipo de explotacións. Contamos en Galicia, en este momento, a data de hoxe, con 3.937 explotacións, das cales 148 son SATs. Saberá vostede que normalmente esas SATs ou entidades xurídicas distintas das explotacións son as que teñen maior número de cabezas de gando. A maior parte delas superan as 100, as 200 ou as 300 cabezas de gando, no que o porcentaxe de recría chega a ser do 20 ou 30%. Tendo en conta eso, e tendo en conta que se fixe un investimento de 13 millóns de euros, bueno, tendo en conta cos investimentos que falan vostedes de 15 millóns de euros, o que vamos a facer é que un número máis ou menos de 30 ou 40 explotacións son capaces de abastecer as novillas que a capacidade que ten o centro de recría da Granxa Gaioso Castro. Co cual, unha inversión de 15 millóns de euros é moi fácil facer a división. Durante 15 anos investidos en esas 30 ou 40 explotacións é como se lles désemos unha achega de 25.000 euros anuais. Parecelle a vostede que iso é un exemplo de redistribución e equilibrio e equidade no reparto de fondos públicos? Deixo aí sobre a mesa se quere contestarme despois. Ademais, se o que pretenden, e eu creo que o espírito en principio estaría ben, é que os gandeiros que envíen as súas novillas ao centro de Gaioso Castro se beneficien dun precio de mercado por debaixo de outros centros privados, pois, lóxicamente, nos pregos deberíase primar que a empresa concesionaria disminuya o precio que tenga que pagar o gandeiro por usar os seus servicios, que está fixado en 2,84 euros. Si, lóxicamente, o que pretendemos é que ese precio sea moi por debaixo do mercado e esos gandeiros se beneficien, independentemente que sean máis ou menos explotacións da provincia de Lugo. Pois, lóxicamente, primemos eso. Non lle demos máis puntos ao canon que teñen que pagar a empresa concesionaria á Diputación Provincial de Lugo. Eu creo que non estamos aquí para recaudar fondos que se recaudará ao longo dos 25 anos se se mantén esa concesión preto dun millón de euros. Lóxicamente, eu creo que despois de investir preto de 15 millóns de euros, ese millón de euros non está de máis e eu creo que debería redundar en disminuir o coste que teñan que pagar os gandeiros. Con respecto á contratación e á concesión de maneira que se pretende facer, a empresa adxudicataria debe asumir todas as obras de melloras necesarias, dotar de utensilios, maquinarias e licencias, o que se mantoxa moi difícil que vai a disminuir moito o precio que vayan ter que pagar os gandeiros por ese servicio. Creemos ata que pode ser de dubidosa a legalidade o criterio discrecional de participación de gandeiros na adxudicación, xa que esta establece na práctica restriccións indirectas á libre concurrencia. E, ademais, con respecto á solvencia económica, por unha banda exíxese un volume anual de negocio de 840.000 euros e, por outra banda, abren vostedes a posibilidade de que calquera empresa que se presente só con presentar un seguro de responsabilidade civil con unha prima de 1 millón de euros, por un valor de 1 millón de euros, só con unha prima de pouco máis de 1.000 euros xa pode optar á concesión. E con respecto á solvencia técnica, non se definen os umbrais mínimos exixibles, o que vulnera frontalmente o disposto no artigo 79 bis do texto da Lei de Contratos de Servicio Público, o cual estamos ao borde de vulnerar a legalidade. Tendo en conta que non se contou con todo isto e algunhas cousas máis que non quero alongarme porque xa me paso o tempo, non se contou para nada co Grupo Provincial Popular, a pesar do noso ofrecemento, non vamos a ser nós o motivo polo que ese centro de recría non se poña en marcha. Co cal, anunciolle a nosa abstención, pero tampouco pretenda que sexamos cómplices dos seus erros e da mala xestión que poidan desencadenar de todo o que levan feito ao longo deste tempo.
3 minutos o vocero do Goberno. Vou empezar un pouco pola mitad. E primeiro quero aclararlle que eu non nos considero enemigos, pero permítame que lle diga que teño unha certa desconfianza, porque a Xunta de Galicia ven de desmantelar un dos centros máis prestixiosos que tiñamos en Guísamo, verdad? É dicir, onde estaba un centro de recría tanto de noviños como de touros. Eso desmantelouna o actual goberno. O proxecto de Castro é ambicioso. Naceu de boas maus e este equipo de goberno o vamos a continuar. Usted é veterinario, eu son gandeiro. E de vacas, voulle dicir unha cousa, póñome con este cando queira donde queira. De escuela de vacas, levo dormido moitas veces ao lado delas. Nótase a finca de Castro, hai un cambio, usted ben non sabe. Temos máis de 1.600.000 kilos de millo nos hilos, máis de 1 millón e algo de erva. Colléronse 600 vacas con aproximadamente un peso de 400 kilos, 200 e algo mil kilos. Quere dicir que a granxa está en marcha pos animales que temos e incluso pos futuros. 300 cabezas, como hai ali, non son capaces de consumir durante este ano a comida que temos no almacén. É dicir, eu xa vin donde había unha crítica a este goberno de que comprábamos todo. Non, cómprase o necesario. O máximo producímolo ali. E con costes inferiores están aí que se poden ver de recollida a calquera gandeiro da provincia. Por lo tanto, creo que os deberes estánse a facer. Si é verdad que hai un proxecto que determina realizar algunhas obras porque sempre hai que terminar algunhas cousas. A Diputación determinou e hai outra parte que pasa a ser, porque creo que calquera empresa que veña coller un proxecto valorado en 13 millóns de euros que non aporte, por lo menos, aunque sea 1 millón ou 800.000, que ao final será o que costen as cousas que teña que comprar, creo que non é ningunha cousa do outro mundo, porque tamén recibe a cambio. E iso nosotros fixémolo de forma, e hai cousas que me explica na parte técnica, eu non lle vou entrar, porque nesta casa gozamos de grandes xurídicos, de grandes economistas e de grandes técnicos. E hai cousas que, según lle presumo que entendo de vacas, deso sí que non vou a dicir públicamente que non é o meu, pero confío plenamente neles que desarrollaron estas bases para que foran o mellor posible. Non pensando ni no Partido Socialista ni no Popular, sino pensando nesta casa e facer con arreglo a legislación europea, que tamén é a que nos marca os pasos pola súa cantidad, e, polo tanto, non vamos a entrar en algunhas cousas desa. Polo tanto, ignorancia non. Me dicía que igual éramos baixos. Non, non somos ignorantes. Nos podemos equivocar, ignorantes non. Vexo que están moi preocupados, xa levan tempo nas declaracións do señor Besteiro. Claro que estaban preocupados, agora estarán máis contentos, pero o señor Besteiro e o equipo anterior de goberno desarrollou un proxecto con capacidade e con gestión para un futuro que van a recibir os nosos gandeiros, os da provincia de Lugo especialmente. E hai cousas que se nos escaparán posiblemente porque non o vamos a amarrar todo, nin temos por que amarralo todo, pero cando a empresa ou empresas que participen na súa gestión, bueno, pois eles tamén determinarán algunhas cousas. O que si sei é que se amarraron os cabos todos para que os nosos gandeiros paguen o menos posible, porque xa estaremos sobre 80 e algo euros con todos os gastos, tanto transporte, examinación, como alimentación, como seguros e todo eso. Por lo tanto, creo que estamos no bon camiño e a partir de aí o único que necesitamos é aprobar hoy estas bases e ao final exposición pública e logo virá a adjudicación. No tema de recaudación hai unha comisión, é dicir, que nosotros non facemos as cousas, é dicir, a comisión técnica decidiu o que había que recaudar, porque así o marca tamén os artículos da lei correspondiente. Non se trata dunha subvención ás empresas, ou así entendín.
Non, é dicir, trátase de que a empresa que veña o faga con rigor, porque hai temas que están marcados pola universidade, como é o tema sanitario, que vostede o conoce ben. Ese é algo que é intocable. E o tema da alimentación, sobre o da marcha, poderá ser modificado porque os precios de mercado mandarán. E cando o técnico que desarrolla a alimentación que vai ser nese momento, a empresa decidirá. O que sí é sin superar os costes, que é o que nosotros tratamos de aguantar. E non teño moito máis que facerlle alusión ás intervencións de 2015. Bueno, eu creo que foronse dando pasos. Nosotros, desde hai un ano, que, xa lle digo, cambiou o que é a explotación. Si é verdad, tamén quero recordarlle que desde aquí, desta casa, se invitou a Xunta de Galicia a participar no proxecto, caso omiso. Pero isto ven a ser un pouco o que pasou co centro de recría que había en Guísamo, que o desmantelaron. Por lo tanto, en algunhas pinceladas teño que entender, e non considerando os enemigos, que ustedes non queiran que este proxecto vai adiante. Eu dígolles que con moito sacrificio e con moita inversión e o vamos levar a cabo. E nada máis nesta intervención. 3 minutos, o BNG. No escrito. 3 minutos o Partido Popular. Ben, dende logo non veño a presumir aquí de méritos, desde logo. E cada un sabe ben como actúa na súa actividade profesional. Eu si sei o que me atopei cando cheguei á Granxa Galloso, non? E sei que se vostede agora teñen millo nos seus hilos é porque nos deixamos comprar a semente. Se teñen erva é que tamén deixamos comprar a semente. Non só eso, sino que lles deixamos comprado o silo de millo que non utilizaron, que tardaron meses en utilizalo para facer a ración. E si me atopei que ao longo dos 8 anos que xestionan vostedes a Granxa, por certo, con un director que o primeiro que tiña que haber feito vostede, si realmente entende, como dice, de explotación de vacunos, era cesalo automáticamente, ou poñer o seu cargo a disposición desta institución. Porque ver o que se viu ali, nas condicións en que estaba, os terreos abandonados, comprando todo o alimento, alimentando, como dice que sabe vostede, alimentando as xatas coa mesma mezcla de ración das vacas leiteiras, prácticamente tendo que operar todas as vacas que parían de desplazamiento de cuájar, froito desa mala alimentación. E aí podemos ver os arquivos. E se non, mire vostede, mire cales son as facturas de veterinario por operacións de vacas por desplazamiento de todas as que acaban parindo, e iso están aí os archivos. Non estou mentindo. O mellor vostedes descoñece, vai pouco por ali ou se fía do seu director. Pero, bueno, iso é outro tema. O que estamos debatindo agora é o centro de recría. Eu xe digo, fala de vostede de colaboración. O primeiro que tiñan que haber feito vostedes cando iniciaron este proxecto é poñerse en contacto coas autoridades, coa Dirección Xeral de Gandeiría e Sanidade. Sabe vostede, e saberá como titular dunha explotación, a que a hora de poñelo en marcha son eles os que van ter que dar a autorización e que se teñen que cumplir unha serie de requisitos sanitarios para poder poñer en marcha ese centro de recría. Puxéronse vostedes algunha vez, solicitaron a avaliación para ver se se cumplían ou se iban a cumplir moitos dos plegos sanitarios que están elaborados por un bo profesional. Eu entendo que sí que están ben elaborados e cumplen perfectamente, pero hai moitas outras cousas que se lles escapan e que non están recollidas. Voulle poñer un exemplo fundamental. Sabe vostede que pasaría se, por exemplo, unha vez este en funcionamento o centro de recría, se declara un brote ou ben na explotación de orixen ou no centro de recría de tuberculose ou brucelose? Que acontecería? Habría que inmobilizar o centro de recría e inmobilizar as explotacións de orixe. Que pasaría coas novillas que están a piques de parir? Que facemos? Donde se moxen? Como se moxen? A donde van as xatas que nacen? Ou os becerros? E onde inmovilizadas? Que solución teñen para iso? Vostedes a solución que teñen é encomendar a empresa adxudicataria a que será ela, a que teña que poñer en marcha, habilitar as reformas, as obras que teña que facer, a súa conta e risco, buscar todas os permisos e autorizacións que sean necesarios por conta e risco da empresa concesionaria. E que pretenden?
que ademais despois sufrague o custe e amortización das inversións tamén o gandeiro e todas esas licencias, todas esas obras as teña que sufragar o gandeiro co pago desa cuota. E que pretenden? Que lles baixen esa cuota tamén? A empresa concesionaria vai a ir a perder cartos, dice que ten que pagar unha cuota, que ten que pagar un cano. Pagará un cano, pero non o vai a pagar a empresa, van a pagar os usuarios. Ou pensa vostede que vai ser a empresa que asuma unha perda, calquera empresa concesionaria, independentemente da implicación dos gandeiros, e tal como está plantexado, agora como yo decía, o normal é que a empresa concesionaria vai a damando os gandeiros, así se lle require xa que xa leve o compromiso de como mínimo 20 explotacións de que van a aportar como mínimo o 25% desas xatas. Digo yo por sí, porque vexo que desconoce, vostede deronlle unha pila de papéis e non se molestou en miralos, dice que non entra en criterios técnicos e que non se molestou en miralos, pero isto hai que dedicarlle tempo, hai que mirar e ver para ver todos esos fallos. A maiores deso, tal como lle dixen antes, cos criterios técnicos e os criterios económicos que plantexan vostedes de solvencia, pode pasarlles incluso, como lle pasou a súa compañeira en Lugo, coas casetas do polvo. Calquera empresa que non teña solvencia nin económica nin técnica pode conseguir a adxudicación deste contrato. Que pasará despois se empezan a morrer as xatas dos nosos gandeiros aí? De quen será a responsabilidade? Da adxudicataria ou desta institución? Non, vostedes xa se encargaron de descargar esa responsabilidade na adxudicataria. E que pretenden agora? Que lles vayan a baixar ese precio e que prácticamente lle regalen aos gandeiros a cuota que van a pagar? Está vostede moi enganado. Oxalá lle salga ben. Pero xa lle digo, se sale mal, a complicidade... Señor Ulla, vai rematando. Leva 6 minutos casi. Nada máis. Moitísimas gracias. Un minuto para rematar. Bueno, estou un pouco sorprendido das súas declaracións. Vou empezar primeiro polo que usted deixou comprado. Te encargou a unha empresa, descargou ali un pouco de abono e uns sacos de erva. Foi o que deixou usted comprado. Sabe que tuvemos que validar, ali non había nin proposta, nin había nada. Eso creamos, non? É dicir, que creamos porque é así, está aí por escrito. Eso, é dicir, se pasamos a sembrar case 50 hectáreas de millo, con 6 hectáreas de girasol, se temos agora 70 hectáreas sembradas de erva, usted se cree que o que deixou usted ali se puido? Non, home, non, se gastou moito máis e houve que comprarlo. Pero hai algo que me chama a atención. Si é verdad que eu reconozco que non son moito de papeles, eso cambia, pero usted que é licenciado estáseme contradicindo. Está confiando na universidade nun profesor que temos aí de primeira línea e usted dicindo se aparece unha tuberculose ou aparece unha... Home, eu creo que se os procesos son os que van a ser, os que marcan o protocolo, non ten por que haber nada deso. Eso non quero dicir que non surja, pero os protocolos vanos a pasar. É dicir, estamos imaginando que se a ganadería grande ou a pequena, non, van ir as fillas daquelas vacas que reúnan as condicións sanitarias, porque para eso os nosos técnicos desarrollaron as bases e por eso eu confío nos técnicos e eu non son quen para cambiar, para iso son os técnicos. E está ben mirado e ben levado a cabo todo. Non se molestou en ler os papéis, porque os papéis non din eso. Non debe interrumpir, igual que a usted non o interrumpiron. Eu, sinceramente, se me contradice, porque un veterinario do seu nivel que se me diga que desconfía, que se botando a culpa á empresa que veña, non, a empresa vai a seguir un protocolo que ten marcado nas bases a puntuación de entrada, ou porque todo eso está marcado. Por lo tanto, eu aí non vou a entrar, porque confío plenamente no equipo técnico que desarrollou todo este proceso. Por lo tanto, non entendo outra cousa e non o vou a inventar eu, non vou a cambiar nada. Vale? Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Seguinte, asunto número 7, dictamen da Comisión de Goberno Interior, Asuntos Xerais e Formación. Proposta de aprobación se procede do regulamento do Arquivo da Deputación Provincial de Lugo.
6 minutos o voceiro do Goberno. Non sei se queren debate, é un reglamento que se fai, que non quedou para un reglamento, e é unha cousa técnica que nos propuxo. Solamente aclarar se o que se falou na comisión se introduciu na proposta. Como era o tema de poder deixarlle o personal aos concellos para a ordenación dos seus archivos. Se quedou na comisión en introducir. Sí, eso está regulado na propia proposta polos mecanismos habituales de cooperación e de asistencia aos concellos por parte do persoal da Deputación. Digo, se somete a aprobación é o ditame da Comisión que dota a institución provincial de un regulamento que non existía, un regulamento que precisamente normaliza e normativiza o que é a xestión do arquivo, que é esa cola administrativa de calquera administración e que necesita o seu procedimento de como se confecciona a documentación, como se elabora, etc. A maiores deso, fíxose este reglamento, que é unha proposta absolutamente técnica que parte do Servicio de Arquivo precisamente, coa previsión de que quede adaptado para a introducción ou a asunción da administración electrónica e como debe despois desenvolverse toda esa actuación, e tamén se comentou na comisión informativa a posibilidade de que quede recollido, como se explicou na comisión informativa, dentro desa apelación á normativa autonómica que de algún xeito condiciona as administracións provinciais a prestar ese servizo en determinados concellos, independentemente da súa inclusión máis literal ou menos no reglamento que se propón agora a súa aprobación. Evidentemente, unha lei autonómica é de rango superior ao reglamento que poida aprobar esta Diputación e, polo tanto, iso é un feito real e constatable, que esa asistencia hai que desenvolvela. Outra cousa é os recursos humanos e materiais que haberá que poñer a disposición do Servicio de Arquivo para poder desenvolvelo coa maior eficiencia posible, si que está recollida. Entonces hai acordo, non hai debate. Octavo punto. Octavo punto, pasamos á parte de mocións. Moción do Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia a implementar medidas encamiñadas a garantir a práctica deportiva non federada. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, presidente. Moi bons días de novo a todos e a todas. O 1 de xaneiro deste ano entraba a vigor a modificación do artigo 22 referido a eventos deportivos da Lei do Deporte de Galicia. Este artigo foi modificado posteriormente polo 23.1 da Lei 13/2015 de 24 de decembro. Nel se recolle literalmente o título de inscrición e participación nestes eventos deportivos debe indicar o réxime de dereitos e deberes e as condicións que se deben cumprir para a participación. O organizador deberá contemplar necesariamente a asistencia sanitaria dos participantes no evento para o suposto accidente deportivo mediante a suscripción do correspondente seguro. Neste sentido, a moción que hoxe trae aquí o Grupo Provincial Socialista pode parecer pouco relevante, pero no fondo ten moita importancia, xa que afecta a todas aquelas persoas que, como no meu caso, nos dedicamos a facer deportes sin estar federados. Non é un tema pouco importante, porque digo que esta modificación adquiriu unha certa notoriedade pública co inicio da nova temporada deportiva, xa que algúns impulsores de certas competicións deportivas a marxe das federacións viron como o incremento do custo condicionaba o futuro dos seus eventos. Este novo contexto normativo, que exixe a asistencia dunha póliza de asistencia sanitaria individual para cubrir accidentes deportivos, sexan federados ou non, sumado aos constantes trabas e o incremento dos seguros, pon en serio risco a viabilidade de algunhas prácticas deportivas con moita tradición nesta provincia. Son moitas as competicións que sobreviviron con éxito
recoñecido a marxe das que realizan as propias federacións, non? Como son as ligas locais, os maratóns de fútbol sala, as ligas de fútbol 7, os torneos de baloncesto, etc. E que agora están no aire. Se ben coincidimos na importancia de que os seguros deportivos son necesarios, tamén sostemos que as compañías de seguro viron no desenvolvemento normativo levado a cabo pola Xunta de Galicia unha oportunidade para incrementar os prezos ata o punto de facelos en algúns casos insostibles. Neste mesmo sentido, creo que é necesario salientar que se están a exercer as propias federacións co visto prace da Xunta de Galicia para que toda práctica deportiva teña que ser necesariamente federada. Segundo recoñecen moitos clubes desta provincia, ou estás federado ou vai ser moi difícil obter un seguro privado que cubra as actividades deportivas. Estánse a dar situacións nas que se está obrigando o deportista a adquirir pólizas dun só día cando o propio deportista xa ten o seu propio seguro e as instalacións tamén o posúen. Por iso traemos esta moción a este pleno con dous puntos de acordo. O primeiro deles, instar a Xunta de Galicia a que inicie un diálogo activo e directo con todos os organizadores das actividades deportivas non federadas na nosa provincia, sen interferencias das federacións. Creo que é unha oportunidade para que a Xunta de Galicia dé a cara e instarla tamén a que inicie un proceso de intermediación coas compañías aseguradoras para garantir prezos acordes aos deportistas e ligas non federadas. Na primeira intervención non teño máis que dicir. Por parte do deputado non ha escrito, non está. Por parte do Grupo Provincial Popular. Sí, bons días. Antes de empezar, é necesario recordar que a modificación da Lei do Deporte foi tramitada no Parlamento de Galicia e saleu aprobada por unanimidade sin que ningún dos grupos presentara ningunha emenda a este asunto. O básico tratouse por un tema esencial, que é dar cobertura sanitaria a todos os deportistas federados e non federados. Aínda, dito isto, estamos de acordo co que se plantexa, porque non pasa de ser unha declaración intenciosa, que se traten de conseguir mellores precios dos seguros, basicamente. Por iso vamos a apoiar a proposta. Pero tamén é certo que os precios que se manexan agora mesmo, eu teño algún exemplo aquí, por exemplo, para as carreiras populares entre 0,50 e 0,80 euros por deportista, ou para unha liga de fútbol veterano teñen un precio anual dunhos 45 euros anuais por deportista. Non son precios exagerados cando o que se está falando é da saúde do propio deportista, que moitas veces moita xente ponse a practicar deporte non tendo unhas condicións, non estando nunhas condicións óptimas. Entón, que a lei, consideramos que o que se fixo foi positivo e que o que se avance para tratar de conseguir uns mellores precios dos seguros, tamén o vemos ben. Por iso vamos a apoiar. Por parte do Grupo do BNG. Sí, moi brevemente tamén, porque creo que coincidimos todos. Non toda a práctica deportiva é federada, como ben se expuxo por parte de Pablo na moción. Son moitísimas modalidades deportivas, como se dicía antes, que non nin queren ser federadas. Podemos falar do fútbol veterano ou do baloncesto veterano, calquer persona que practica deporte, ou como os que van e as que van ás carreiras populares, que vai xente desde 5 anos hasta 70 ou 80 anos. Provocou moita alarma. Esta demanda, oímola todos, os que tuvemos cargos públicos, os que nos dedicamos á política, esta demanda oímola en todos os sitios. Estou de acordo que sí, foi un acordo unánime do Parlamento de Galicia, pero algunha salvedade ya haberá que buscar, porque senón tamén peligran moitas deses eventos deportivos, ligas locais de fútbol sala, e non é só que señan, só son 40 euros ao ano. Poñerlle un céntimo máis a cada persona por practicar deporte, desde logo que, ou por calquer outro servicio, desde logo que os botaría para atrás.
ligas de fútbol sala, fútbol veterano e outros deportes que queiran ou non, pois, dinamizan moitas veces localidades pequenas, non? Por lo tanto, nós estamos totalmente de acordo con esa proposta que se realiza, non? Polo menos que se abra un diálogo, porque era tamén o que demandaban moitas desas persoas que organizaban ese tipo de competicións e de ligas, que por parte da Xunta non había diálogo ningún, que había que cumplir a lei e punto. Eu creo que algún punto de acordo, como os que se pon aquí na moción, se pode chegar, por iso anunciamos que a vamos a votar a favor tamén. O diputado non escrito quere intervir. 3 minutos o PSOE. Agradezo neste caso o apoio de todos os grupos políticos, pero me gustaría afondar un pouco máis nesta cuestión, porque detrás desta modificación creo que hai un afán controlador da Xunta de Galicia de toda a actividade deportiva que se está a facer non só nesta provincia, senón en toda a comunidade autónoma. Creo que é un problema con máis calado do que pensamos. A día de hoxe temos que sufrir que determinadas ligas de veteráns, cando se dirixen a estos clubes, se lles diga ou estás federado ou non vas a poder ter liga. Tamén hai unhas cuestións nas que facía referencia tamén o Bloque Nacionalista Galego, vinculadas directamente que afectan a actividade deportiva nos nosos concellos. Na celebración das ligas locais de fútbol sala, na que se producen algunhas chamadas da Xunta de Galicia advertindo da circunstancia dos seguros deportivos e das pólizas obrigatorias, e de alguna maneira tamén encarecen os prezos para poder acceder a esas ligas locais, co cal en moitos concellos, desgraciadamente, un deles do que lle fala, temos que renunciar a poder organizar esas ligas porque a xente non está disposto a pagar esos prezos para facer ou desenvolver a súa actividade deportiva. Non é certo que a lei do deporte exclúa ou inclúa de alguna maneira a actividade non federada. A xente non federada está moi penada, de alguna maneira, moi penalizada nesta lei, porque lles estás obrigando a, como dicía, se queres ir a unha carreira popular e non estás federado, tes que quitar un seguro para ese día. Cando creo que se deben desenvolver, ou a Xunta de Galicia ten a capacidade para desenvolver unha serie de iniciativas que de alguna maneira faciliten, abaraten os costes e lle permitan a todos os deportistas, estean ou non federados, desenvolver a súa actividade deportiva. Despois tamén está claro que tras esa cuestión de fondo, que tamén é importante, teño a sensación que tamén nos amparamos para, de alguna maneira, cubrir as nosas miserias na contribución que fai a Xunta de Galicia ao deporte nesta provincia, xa que de todos é sabido, isto defenderei independentemente de quen estuvera nesta Diputación, que se non é por a Diputación de Lugo, o deporte nesta provincia non saría adiante. Non foi gracias ao que fixo a Xunta de Galicia nos últimos anos, que, dende logo, a súa contribución é moi baixa porcentualmente en relación co que fai a Deputación, apoiando o deporte federado e o deporte non federado, porque tamén hai deportes non federados que teñen unha grandísima tradición nesta provincia e que tamén colleitan éxitos importantes. En este sentido, aclarado estes termos, reitero o meu agradecemento a todos os grupos políticos por apoiar esta moción. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o BNG. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, máis ben eu creo que sobreviven os clubes gracias ao traballo de moitas directivas que se deixa moito tempo do seu tempo libre para poder organizar un traballo inmenso. Toda a xente que quere facer deporte. Bueno, decir que simplemente que non se obliga a ningún club a estar federado, que pode haber faladurías de que ao final é que se pretende que todo o deporte sexa federado. De feito, das ligas de fútbol sala, de Viveiro, Foz, Corgo, adheríronse ao seguro que lles ofertaba a federación, supoño porque era un precio máis económico, en este caso de 35 euros por deportista. En cambio, as de Sarria, Monforte e Fonsagrada contrataron seguros propios, o sea, non se obliga a naide se algún club decide coller a vía da federación é porque económicamente seguramente lle interese. Pero, bueno, volvo ao principio, vamos a apoiar
apoiar a iniciativa considerando que todo o que se faga para apoiar a todos os deportistas, tanto federados como non federados, é positivo para a provincia. Moitas gracias. Un minuto para votar. Coincido plenamente neste caso no que di na labor que se fan moitas veces desde os clubes, dende os presidentes, os equipos directivos, os propios xogadores, pero é certo que este é un tema bastante sensible no deporte. Eu, cando digo isto, non falo do que se vai comentando por aí, falo de conversas que se mantiveron directamente con moitos equipos de fútbol, con equipos de fútbol concretamente da Liga de Veteranos da provincia, que aglutinaba un grupo moi elevado de deportistas e que se viron de alguma maneira obrigados a integrarse na federación para poder desenvolver a súa actividade. E neste sentido, tamén me gustaría engadir para finalizar que se vai a tratar de alguma maneira dende a Deputación de seguir apoiando o deporte, estea ou non estea federado, que a nosa vontade de facelo e que se ven facendo dende fai moitos anos e que considero que tamén a Xunta de Galicia debería apostar máis por o deporte, que desgraciadamente non estivo á altura do que estivo este organismo provincial nos últimos anos. Moitas gracias. Ben, entendo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Asunto número 9. Moción do Grupo Provincial Socialista para o arranxo da estrada LU 170 de Cabreiros a Momán. Puntos kilométricos 18.300 a 29, provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do PSOE. Bos días a todos. Na exposición de motivos dice a estrada LU 170 que é unha autovía A6 Madrid a Coruña ca autovía G54 Villalba as Pontes ten unha longitude total de casi 30 km. No DOGA número 35 do 21 de febreiro de 2011 publícase o decreto 18/2011 polo que se declara, en concreto, a utilidade pública se pon a disposición a urxente ocupación dos bens e direitos afectados polo proxecto de construción e acondicionamento da estrada LU 170 de Parga por Cabreiros no tramo Momán a G64 en Cabreiros, no concello de Xermade. Neste decreto cítanse as seguintes actuacións: construción dunha nova glorieta que permite modificar a intersección existente entre a LU 170 ca LU 2205 a Miraz e a LU 2213 co Parque Empresarial de Xermade. Definición de novos cambios de sentido, millora das interseccións existentes por medio de cuñas de cambio de velocidade, reforzo do firme. Decir que se existía urxencia desta actuación en febreiro do ano 2011, en novembro do 2016 a necesidade extrema. O núcleo de Xermade, capitalidade do municipio do mesmo nome, ten un polígono industrial promovido polo Instituto Galego de Vivenda e Solo a través da súa sociedade instrumental Xestur SL con varias parcelas sen edificar, sendo o seu principal hándicap o deficiente acceso desde a estrada LU 170 no seu punto kilométrico 24. Esta conexión do polígono realizase a través dun cruce ao mesmo nivel, sen carril de desaceleración nin acceso e sen sobreancho ningún que fai que os camións de certa longitude poidan acceder ca mínima seguridade. O estado do firme e a anchura deste vial de titularidade da Consellería de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia é moi deficiente e peligroso para a súa utilización. Esta situación non só lastra a mobilidade das persoas, senón tamén a de mercadorías, o que isto supón de hándicap para o desenvolvemento empresarial do Concello de Xermade na provincia de Lugo. Por todo o exposto, o Goberno da Diputación de Lugo somete ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, instar a Consellería de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia a inmediata execución das obras de condicionamento da estrada LU 170 entre os puntos kilométricos 18.300 e 29 e que une os núcleos de Cabreiros e Momán pertenecente ao Concello de Xermade. Esta moción é unha moción que, dada a situación que se está a vivir naquela zona e dado que ese polígono industrial non carece, carece dun acceso
suficiente para que se poda seguir desenvolvendo. De feito, constame que unha empresa que se iba a instalar ali, pois deixou de instalarse precisamente porque os materiales que movía eran de gran longitud e non puido instalarse precisamente porque os accesos non eran os adecuados. Solicitar dos grupos que pertenecen a esta institución o apoio a esta moción de maneira que a Xunta de Galicia tome cartas no asunto, que ese proxecto, que é un bello proxecto, se poda desenvolver, máis vale tarde que nunca, e poñernos xa dunha vez, poñer toda esa zona tal e como está facendo a Diputación, con outras estradas que se están a promover neste momento nesa mesma zona, facer, como digo, que ese desenvolvemento se poida seguir mantendo na zona da Terra Xa. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o Benega. Para anunciar o voto favorable a esta proposta. 6 minutos o diputado non escrito. No, simplemente para decir que vamos a apoyar esta moción, esta proposta do Grupo Provincial Socialista. Obviamente, como exdiputado de Vías e Obras nesa zona, nese concello, pues, incluso gobernando o Partido Popular, habíanse feito importantes inversións por parte da Diputación. Creo lógico e razonable a proposta, tanto desa como de outras carreteras que presentan estados deficientes, e anunciar o meu voto favorable, nada máis. 6 minutos o Partido Popular. Sí, estamos de acordo coa necesidade desa actuación, pero sí que propoñemos unha emenda de engádega no que se insta tamén a Diputación Provincial de Lugo a executar de maneira inmediata o arranxo da estrada LUP 2204 de Momán ás Pontes. Gustaríamos que así fose aceptada e, xa lle anuncio o noso voto favorable. Coincidirá vostede comigo cos que temos responsabilidades de goberno e de xestión, tanto municipal como provincial, pois temos a obriga de manter aqueles servicios, e en concreto, en este caso, a rede viaria, nas mellores condicións posibles. Pero tamén coincidirá tamén vostede que os recursos son limitados e a veces hai que priorizar determinadas actuacións. Constame, dende logo, que a Xunta de Galicia está facendo un esforzo importante cos seus investimentos e durante este ano 2016 levanse investido 44 millóns de euros na provincia de Lugo. Concretamente, o investimento por habitante duplica o de outras provincias. En Lugo hai un investimento de 148 euros por habitante, en Ourense 135 e na provincia da Coruña e Pontevedra 77 e 71 euros respectivamente, co cal duplicamos o investimento por habitante. Froito dese investimento, pois, hai determinadas actuacións, como, por exemplo, o acceso ao porto de Burela, que está xa en servicio, a vía de altas prestacións de Celeiro a San Cibrao que se porá en servicio este ano, o corredor xa Ría-Monforte xa posto en servicio e 76 kilómetros mellorados co plan de reforzo de firme durante o ano 2016. Pero, lóxicamente, hai que seguir facendo un esforzo, como lle dixen antes, aí había un proxecto que houbo que reformular porque, igual que no caso da estrada provincial LUP 2204, no que inicialmente así se anunciara por parte do anterior presidente provincial un investimento de 600.000 euros e posteriormente se reduciu a menos de 200.000 euros destinando parte desos fondos a outra estrada, pois lóxicamente a Xunta de Galicia tamén ten que redistribuir fondos en función tamén do priorizando o número de vehículos que circulan polas estradas. Pero, lóxicamente, coincidimos con vostede que é importante, pois, por parte das administracións manter en bo estado esa rede viaria e por parte dos usuarios reclamar a esas administracións que fagan o maior esforzo posible para o acondicionamento desas vías. Así que, polo tanto, pregaríalle que aceptase a emenda de engádega instando as dúas institucións para que os veciños de Xermade se beneficien dunha mellor rede viaria, tanto nas estradas provinciais como nas estradas de titularidade autonómica. 3 minutos. Ben, como usted ben dixo, pois o tema
de priorizar os investimentos, lógicamente determina que actuacións se poden facer nun determinado momento. Nos, efectivamente, o anterior presidente parece que comprometera, e unha parte dela xa se levou a cabo, unha actuación de 600.000 euros nesa zona. Nos continuamos con eso mismo que había prometido o anterior goberno, nos continuamos co desarrollo desa vía, estamos traballando nelo. Eu o que si lle podo dicir é que non vamos a admitir esta emenda de engádega porque, lógicamente, eso non poderíamos ejecutala tal e como se pedía no outro punto do pleno anterior de maneira inmediata, co cual nos levaría outra vez a outro novo debate. Dicirlle que si a nosa idea é de que esa carretera de Momán ás Pontes, e así o propio compromiso do noso presidente, que esa estrada se arranxe nun tempo o máis corto posible, de feito, admitindo tamén que por parte da Diputación da Coruña, a parte que correspondía polo outro extremo, xa está tamén comprometida, pois nós neste momento o que traemos nesta moción é precisamente que ustedes se impliquen, e lles agradezo xa de antemao o seu voto favorable, se impliquen en que a Xunta de Galicia tome cartas no asunto e contribuya a que esa estrada que traemos nesta moción é unha estrada na que se poda circular con seguridade e que tea axeitada ás necesidades do tráfico neste momento. Minutos o Partido Popular. Sí, ben, pois como lle dixen, votaremos a favor igualmente, ainda que non se recolla, ainda que si nos gustaría que se houvese recollido, porque, xa digo, podía vostedes destinar máis recursos, e igual que na parte da Diputación da Coruña se acondicionou en unhas condicións axeitadas para esa vía, en unhas condicións nas que non se plantexa inicialmente por parte desta Diputación, porque non hai, só se van a utilizar, polo que teño entendido, esos terreos que están cedidos de forma voluntaria, non se plantexa ningún tipo de expropiación para eliminar curvas perigosas, nin nos regatos ampliar esa estrada, si a verdade que así non lo demandan os veciños de Xermade, que lles gustaría ter unha estrada nas mesmas condicións que na parte que teñen que pertence á provincia da Coruña, lógicamente, non? Pero, bueno, así e todo, pois vamos a apoiar esta moción e, desde logo, que sí que, aínda que as reivindicacións vayan dirixidas á Xunta de Galicia, gobernada tamén polo Partido Popular, cando é algo necesario e favorable para os veciños, para algúns dos veciños da nosa provincia, con veciños, lóxicamente, pois estaremos a favor de emplazar a esa administración para que tomen medidas correctoras. Un minuto para rematar. Pasamos á votación. Entendo que hai unanimidade. O 10º punto. Asunto número 10. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á elaboración dun plan de axuda dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Lugo para o financiamento de gastos non finalistas e a súa dotación no orzamento do ano 2017. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Hoxe traemos aquí unha moción relativa á elaboración dun plan de axuda para os concellos da provincia, de menos de 20.000 habitantes, para financiar gastos non finalistas. É dicir, tamén propoñemos que se incluyan no presuposto de 2017 esa partida. O artigo 36.1b da Lei 785 de 2 de abril reguladora das bases de réximen local prevé como unha competencia provincial a asistencia económica aos municipios, especialmente aqueles de menor capacidade económica e de xestión. A atribución ás provincias de funcións en materia de cooperación e fomento económico e social é de particular relevancia, pois enlaza directamente co apoio a un conxunto de actividades de crecente importancia nos gobernos locais contemporáneos, nos que as diputacións provincial xa viñeron implicándose de forma destacada durante os últimos anos. Esta competencia provincial resulta especialmente necesaria nas zonas rurais da nosa provincia,
opor tanto nos pequenos concellos onde a posta en práctica de políticas de desenvolvemento local e apoio administrativo podería dar lugar a excelentes resultados para os veciños lucenses. Esta existencia que se predica, polo tanto, respecto dos municipios da provincia pode materializarse con carácter ordinario ou excepcional. No primeiro dos casos, articúlase mediante a aprobación de plans especiais, cinguido a criterios obxectivos, garantindo a correspondente xustificación e en condicións de igualdade e concorrencia. Neste senso, consideramos que é necesario que a Diputación Provincial de Lugo elabore e incluya no orzamento do ano 17 un plan de axuda dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Lugo para o financiamento de gastos non finalistas, xa que son os propios concellos os mellores coñecedores das súas necesidades. A medida supón, ademais, un escrupuloso respeto da autonomía local, pois serán os concellos os encargados de, coas correspondentes garantías de xustificación de gasto efectuado, decidir o destino definitivo dos apoios recibidos en función das súas necesidades particulares. Mais o recoñecemento de que os recursos da Diputación non son ilimitados, impulsar este plan de apoio adquiere unha importancia trascendental neste momento, pois unha institución ben administrada é aquela que bota man da súa capacidade económica de apoio para que os concellos poidan desenvolver mellor a súa función e a dos veciños aos que serve e presta servicios. Por todo o anterior exposto, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno da Diputación Provincial de Lugo a presente moción relativa á elaboración dun plan de axuda dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Lugo para o financiamento de gastos non finalistas e a súa dotación no orzamento do ano 17. Solicitamos a este Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que a Diputación Provincial de Lugo elabore un plan de axuda dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Lugo para o financiamento de gastos non finalistas. Segundo, que a Diputación Provincial de Lugo destine no orzamento do ano 17 a cantidade de 1 millón de euros para este plan de axuda a distribuir entre os concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia con acordo aos criterios seguintes. A. Que se establezca unha achega mínima para cada concello de 10.000 euros. E ben, que se reparta o resto do financiamento seguindo os mesmos criterios que o POS, isto é, 40% en función da poboación do concello, 20% en función da súa superficie, 25% en función da e un 15% en función do esforzo fiscal que faga esta corporación. Entendemos que é unha maneira de poñer a Diputación a servicio dos concellos. Eu creo que a maioría das diputacións hoxe, tanto galegas como autonómicas, como nacionais, están facendo unha aposta por unha redistribución de fondos equitativa. Deixarnos dos convenios bilaterales que políticamente se pode firmar con un ou outro concello e ir a unha redistribución para todos os concellos, para os que gobernan uns e para que gobernan outros. É unha imaxe de limpieza, é unha imaxe de apostar por os concellos, é unha imaxe do que o concello poda, a principios de anos, facer os seus presupostos e saber con que diñeiro conta e que axuda recibe desde a institución provincial. Por tanto, entendemos que a Diputación de Lugo, aínda que este ano xa fixemos un esforzo co POS, sigue sendo un esforzo minúsculo comparado co resto das diputacións tanto galegas como nacionais, entendemos que a maioría das diputacións xa están poñendo outros planes non finalistas á disposición dos concellos e o que pretendemos facer é serlle útil á provincia. Que os concellos reciban o apoio desta institución dun xeito garantindo que non estén sujetos aos criterios do presidente de poder firmar ou non poder firmar unhos convenios. Por tanto, o que lle pedimos é o apoio para esta aposta por os concellos da provincia. Gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores diputados e señores diputadas. En primeiro lugar, engadirlle que o artigo 35b da Lei 7/1985 a Lei de Bases de Réxime Local pois non fala solamente da cooperación económica, sino tamén da cooperación técnica e xurídica. Asimismo, pois o artigo 55b establece que para a efectiva coordinación e eficacia administrativa, tanto a Administración Xeral do Estado como a Administración Autonómica e Local, de acordo co principio de lealtade institucional, na actuación das competencias propias deberán, pois nas súas relacións recíprocas, ponderar a totalidade dos intereses públicos implicados. Dito isto,
Quero indicarlle tamén que, como vostede sabe, pois cando nós chegamos ao goberno desta Diputación e desde que se aprobaron os orzamentos, en 5 meses destinamos máis de 20 millóns directamente aos concellos, distribuídos con criterios totalmente obxectivos e con un convenio para cada concello, nos que se establecen unha amplia liña de gastos subvencionables. Un convenio con cada concello para o plan de emprego dotado con 3 millóns de euros. Un convenio con cada concello para o servicio de axuda no fogar dotado con 1,5 millón de euros. O plan de obras e servicios dotado con 3,7 millóns de euros. Un convenio con cada concello para o plan de aforro enerxético dotado de outro 1,5 millón de euros. Un convenio con cada concello para o plan de implantación da administración electrónica dotado con 300.000 euros e un convenio con cada concello dotado cada un en 80.000 euros para financiar os gastos correntes de actividades culturais, deportivas e investimentos culturais. Como poden comprobar, este Goberno está facendo un esforzo moi grande baixo dúas premisas. A primeira, atender as necesidades dos cidadáns e a segunda, a imprescindible unión entre concellos e Diputación, como as entidades que somos máis próximas aos veciños, dando resposta, polo tanto, ás demandas en materia de emprego, de servicios sociais e de infraestructuras. Gobernando para todos os concellos da provincia de Lugo, garantindo inversións neles, como acabo de comentar, e engadindo que este presidente, ademais, asinou convenios con todos os concellos desta provincia, aceptando as peticións dos concellos e a proposta dos mesmos, polo que, en certa medida, estes convenios tampouco son finalistas. De feito, pois as modificacións de crédito que levamos ao pleno de setembro foron precisamente para garantir estas inversións propostas polos concellos. Ademais das subvencións directas, que poden ser nominativas ou excepcionais, tamén temos as subvencións en concorrencia competitiva, e se non son en concorrencia competitiva, pois son con criterios obxectivos. A diferencia do que fai a Xunta de Galicia e o PP, cos concellos nos que valoran as solicitudes presentadas por orden de rexistro de entrada no Rexistro Xeral da Xunta de Galicia, nos que suscriben convenios única e exclusivamente con concellos gobernados polo Partido Popular, o que lles pido é que o que veñan a pedir hoxe aquí ao Pleno na Diputación, yo pidan tamén ao presidente da Xunta de Galicia, porque non é razoable que na oposición soliciten subvencións non finalistas e donde teñen responsabilidades de goberno, fagan totalmente o contrario, asfixiando aos concellos e, polo tanto, aos veciños que non goberna o Partido Popular. Cando polo menos a Xunta estableza criterios obxectivos en todas as súas convocatorias, como facemos desde este Goberno da Diputación, cando a Xunta poña en marcha o plan que ustedes nos veñen a pedir hoxe aquí, cando a Xunta reciba os alcaldes e atenda as necesidades dos galegos e das galegas con independencia das cores políticas dos gobernos municipais, como facemos na Diputación, porque eu, desde logo, estou esperando por unha reunión con unha conselleira desde marzo e me chaman ayer para ter unha reunión hoxe a 1:45. Non sei se vostede, pero eu, desde logo, non creo nas casualidades. En definitiva, cando vostedes, desde os seus gobernos, prediquen co exemplo, estamos dispostos a abordar este asunto. Mentras tanto, non podemos, porque o problema da financiación local non se resolve con subvencións non finalistas, senón con unha reforma da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local. Seis minutos, Ubenega. Sí. Nosotros, despois de ler esta moción, ver algunhas das cousas que se ponen nela, como, por exemplo, dice, a medida supón, ademais, a un escrupuloso respecto da autonomía local, pois serán os concellos os encargados de, coas correspondentes garantías de justificación do gasto, lástima fora, do gasto efectuado, decidir o destino definitivo dos apoios recibidos en función das súas necesidades particulares. Vamos a ver, por parte do Partido Popular estáse propoñendo poñer 1 millón de euros a disposición dos concellos con ese reparto do POS para gastos non finalistas, para gastos correntes, para un caixón de xastre onde colle de todo.
Eu creo que esas axudas deben estar reguladas e deben ter un fin determinado sempre, centrado nos servizos básicos, desgraciadamente centrado nos servizos básicos que o Partido Popular desde a Xunta de Galicia non está dando, e esta Diputación e outras diputacións tamén o están facendo, e vemos que aí pode caber de todo. Nesa proposta dese plan para gastos non finalistas pode caber de todo. Aí pode caber desde unha paparota hasta unha actuación de Isabel Pantoja. Eu creo que se esa é a filosofía rigurosa do Partido Popular de dar cartos discrecionalmente, agora que está na oposición, se estuveran ustedes gobernando, xa nos imaginamos o que farían, porque algo parecido xa fixo o Partido Popular acabando o mandato 2006-2007. Un programa parecido, e aí había actuacións de folclóricas, españolas, por suposto, de triunfitos e de todo eso. E os beneficiarios foron, pois, ao mellor nun 80% concellos todos do PP. Ao mellor, se queren volver a ese modelo, pois bueno, pareceme moi pouco rigorosa esta proposta. Hai moito donde destinar ese diñeiro, moito en moitos servizos básicos que, xa digo, a Xunta brilla por súa ausencia neles. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Eu, a diferencia de algún grupo, non vexo nada novo baixo o sol. Xa o dicían os latines, nil novum sub sole. Entón, o que vexo aquí é unha proposta similar á que temos os concellos na participación dos tributos de Estado e no Fondo de Cooperación Local, onde os concellos, obviamente, deciden onde os gastan. Se, ademais, é con criterios obxectivos, a verdade que a cantidad é pequena, ao redor de 15.000 euros por concello, eu, ao principio, non vexo ningún convite para que isto se leve a cabo. Obviamente, estes recursos habrá que detraelos de outras partidas da Diputación que podían ir a calquera outro inversión, carretera, servicios sociais, etc. Pero, bueno, a min pareceme ben todo o que incida e repercuta en recursos para os concellos, independentemente que algúns non teñamos esos problemas de necesidade de recursos, pero, bueno, tamén é verdade que aqueles que si o necesitan van a agradecelo. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Eu xa entendo que o mecanismo predominante e o que a ustedes lle gusta nesta Diputación de Lugo realízase mediante a firma de convenios. Toda a firma de convenios está sujeto dun xeito á arbitrariedade do presidente. Nos o que pretendemos é que chegue todo a todas partes, pero mira, o que teñen que ter é coherencia. A Diputación de Coruña, que a presiden vostedes, e co seu voto favorable, acaba de anunciar o seu presidente un plan dotado con 74 millóns de euros, o sea, e iso fixo a semana pasada, para darlle un plan dirixido aos concellos. O plan, di así literalmente a súa nota de prensa, facilita que os concellos destinen a achega provincial seguindo os criterios de prioridade municipal que as corporacións decidan en cada caso, podendo así dedicarse ao pago de provedores, ao gasto corrente, a obras e suministracións, a honorarios e redacción de proxectos e incluso a confinanciar outros plans ou programas empregando estes fondos para satisfacer a súa achega municipal. E dotan un plan de 74 millóns. É certo que a Diputación da Coruña ten máis presuposto que a de Lugo, ten o doble. Pero mire, todos os planes que usted me estuvo dicindo que impuxo este partido e que gracias a eso salieron a forro enerxético, pos e tal, suman 9 millóns de euros. E aquí estamos falando dun plan de 74 millóns de euros a disposición dos concellos. Iso é facer útil a Diputación aos veciños. Iso é traballar por e para os veciños. Iso é respetar a autonomía local da que nos procedemos. Nós estamos aquí en virtude de nosos cargos de concelleiros ou de alcaldes. Ustedes parece que prefieren seguir instados no convenio. Pero mire, hoxe, que é día 29, estáse celebrando a mesma hora e paralelo a este pleno, un pleno na Diputación de Zaragoza, donde tamén gobernan vostedes. Pero, bueno, parece que non queren. Pois ali acaban de crear un plus, un plan de empleo local dotado con 50 millóns de euros ca mesma finalidade, que os concellos podan facerlle frente a un novo escenario político que hai. Os concellos cada vez temos máis exigencias, os concellos cada vez temos máis demandas e necesitamos que unha administración supramunicipal con maior capacidade financiera que os propios concellos nos bote unha man para gastos non finalistas. Iso que están facendo vostedes na Coruña, que están facendo na maioría das diputacións, parece ser que na de Lugo non. Mire, vou dicir unha cousa. Non pensen que a Diputación de Lugo, que é unha diputación que ten máis presuposto que a de Lugo,
nun partido político, falen cos 28 concellos que gobernan ustedes na provincia e xa verás como están de acordo. Igual lle digo aos señores do BNG, parece que non lle gusta o diñeiro finalista. Pregúntenlle ustedes ao alcalde de Porra de Brollón, xa verá como está de acordo. Pregúntenlle ao de Muras, pregúntenlle ao de Ribadeo. Deixen de mirar polo seu ombligo. Como pode ser que fai unha semana estén de acordo como grupo político na Diputación da Coruña e aproben ese plan e hoxe veñan a de Lugo e digan que non están de acordo? Eu creo que hai que ter un criterio e unha unidade de acción. O que non pode ser é que o que aquí está ben ali este mal e viceversa. Nunca estará mal que unha Diputación presta axuda, decía antes a diputada do PSOE, a parte de económica, tamén financiera e asistencial, calquera, pero neste caso estamos falando de que unha diputación que das diputacións de España que menos aporta directamente aos concellos faga un gesto mínimo de 1 millón de euros que nos sitúa moi por debaixo do resto das corporacións, pero por lo menos empezar a recoñecer a autonomía local, empezar a recoñecer que as corporacións son corporacións maiores de edad que teñen capacidade de decidir en que queren gastar os seus cartos e que a Diputación o lóxico é que este á altura deles. Fagan o que ven facendo o seu partido donde acerta. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Vostede aproba entón que a Xunta de Galicia conceda subvencións non finalistas aos concellos galegos. Pero, bueno, vendo e acudindo ao DOGA, que é onde realmente se lle dá publicidade a todos os convenios que fai a Xunta e que firma única e exclusivamente con concellos gobernados do Partido Popular, invito a que busque o DOGA número 209 do 3 de noviembre de 2016, no que salen publicados todos os convenios que se firmou entre Augas de Galicia durante o segundo cuatrimestre do ano 2016 e mire con que concellos foron firmados estes convenios. O que lle decía, se ustedes están de acordo en que a Xunta tamén conceda subvencións non finalistas aos concellos galegos, podemos falar de igual a igual, porque se a Xunta firma solamente convenios con concellos gobernados do Partido Popular, creemos que o que ustedes queren é solucionar os seus convenios pola vía da excepcionalidade e a nós deixarnos migaxas. Ademais, cando tiveron responsabilidades de goberno nesta institución, ustedes tampouco non levaron a cabo este plan que agora nos plantexan. Se o fixeran, pois, en vez de caciquear, porque iso foi o único que fixeron mentres estiveron nesta casa para intentar gañarse a carreira política da presidenta do Partido Popular hacia a presidencia, enganando para elo a 16 alcaldes do seu partido político aos que lles prometeron inversións, pero que deixaron sin dotación orzamentaria, que tuvo que ser este presidente que dotou eses convenios de dotación orzamentaria para que logo puideran facer as súas inversións e, por respeto, tanto aos alcaldes como aos veciños de Taboada, Baralla, Begonte, Guntín, Ovicedo, Villalba, Xove, Palas de Rei, Castro de Rei, Bóveda, Quiroga, Sober, Antas de Ulla ou Pantón, Triacastela ou Mondoñedo. E el foi quen fixo esa dotación orzamentaria para que neses concellos se puideran facer esas inversións. A diferencia do que ustedes fixeron nos 4 meses que estiveron gobernando, que non fixeron ningunha inversión con criterios obxectivos nos concellos, o que nós fixemos foi inxectar máis de 10 millóns con criterios obxectivos nos concellos e a maiores outros 10 millóns en convenios con todos os concellos da provincia. Engadindo a isto, que todas as actuacións realizadas pola Diputación repercuten directamente nos concellos da nosa provincia. E nós non temos máis de 9.000 millóns de orzamento, como ten a Xunta. Como vostede sabe, temos moitos menos recursos e os nosos recursos son moito máis limitados. Eu, como alcaldesa, ben sei que os concellos necesitamos financiación e a cooperación por parte de outras administracións. E máis, cando ao chegar á alcaldía, me vin obrigada a aprobar un plan económico para 2 anos despois de incumplir a estabilidade orzamentaria durante 3 anos. Ou como foi que naquel entonces se pagaba nun período medio de pago a proveedores en 96 días e en ano e medio o reducimos a 21. Iso chámase xestión.
pero 16.000 euros para gastos non finalistas non é a solución aos problemas dos nosos concellos, e usted, como concelleiro, debería sabelo. A solución, señor Armesto, como xa lle adiantei na anterior intervención, búsquea en Madrid. Vostede o que ten que facer é solicitarlle unha reunión a Rajoy para solucionar o problema da financiación local. E pode buscala tamén en Santiago con Feijóo, porque debería vostede ter en conta quizás os exemplos de a Xunta, donde nos obrigan aos concellos a efectuar o pago das inversións previamente no momento de xustificar as subvencións, mentres que na Diputación lles damos a posibilidade aos concellos de recibir un anticipo de ata o 90% dos mesmos. Eu pediríalle, señor Armesto, que nesa responsabilidade que ten como voceiro do Partido Popular sexa riguroso cando solicita este tipo de axudas, e pídolle que o faga previamente tanto na Xunta de Galicia como no Goberno Central, donde goberna o seu partido, o Partido Popular. Moitas gracias. 3 minutos, Brega. Sí, señor Armesto, con respecto ao Plan Único da Deputación da Coruña, son 11 liñas, ben definidas, e non, como proponen ustedes, algo así que quede ao albur dos concellos, porque díceno aquí, díceno ustedes, decidir o destino definitivo en función das súas necesidades particulares, particularísimas, diría eu en moitos casos. En esas 11 liñas non se deixa espacio a esa discrecionalidade como coa proposta que fan ustedes si se deixa. E falando de accións finalistas, acábase de mencionar agora, eu recordo a acta da Xunta de Goberno do 6 de outubro do 2015. Non sei se era este membro da Xunta de Goberno, pero, bueno, estaba a daquela presidenta. Entonces, falar do que falou de determinados concellos gobernados polo BNG con esa acta da Xunta de Goberno diante e coa argumentación que se fai para conceder aqueles convenios, bueno, eu creo que iso xa está bastante debatido. E hai outro tema que se puxo aquí en riba da mesa, nós levámoslo poñendo moitas veces encima da mesa, que é o financiamento local. E ustedes, que tenen maioría absoluta no Parlamento de Galicia, pois deben dirixirse a onde se tenen que dirixir. Creo que o señor Feijóo onte se engañou, se foi para Barcelona. Non sei que se lle perdeu en Barcelona, non sei. Iba a falar de independencia, se era máis favorable a independencia, ou menos, en vez de ir a Madrid, que é onde hai que negociar esa lei de financiamento local. Non é de broma. Ademais, ríense os alcaldes. Bueno, e os que deixaron de ser alcaldes tamén, como o señor Ginzo, tamén sorrí. Pero, bueno, isto, desde logo, estas esmolas non van a solucionar a problemática dos concellos. 3 minutos, o diputado Navarrito. Nada máis de anunciar o meu voto a favor e sin máis intervencións. Gracias. Un minuto, Partido Popular. Gracias, presidente. Señora diputada do PSOE, mire, tanto vostede como eu, como todos que estamos aquí, somos diputados provinciales. Temos que responder ante a nosa provincia, ante nosos concellos. Olvídese da Xunta de Galicia. Tanto vostede como nós temos representantes moi cualificados na Xunta de Galicia para que defendan as políticas que queren levar adiante. E fago a través dos seus portavoces ali, que seguro que xa escoitada. Usted é alcaldesa, usted é diputada, usted ten que darlle unha resposta aos concellos da provincia. Dígalle aos 28 concellos do PSOE, dígase usted a sí mesma e aos seus compañeiros que non necesita de 10.000 euros da Diputación. É pouco, pero é un gesto. Usted siga pensando a Xunta. Mire, eu facía usted referencia ao DOGA 209. Pois mire, o DOGA 209 da Xunta de Galicia sabe o que anuncia, entre outras cousas, convenios para Foz, convenios para Viveiro, para Ribadeo, solo para Viveiro por máis de 3 millóns de euros. Iso é o que fai a Xunta de Galicia. Como usted citou o DOGA, volva ao móvil, Mirio, e verá. Iso é o que fai o DOGA. Eu xa sei que usted está obsesionada ca presidenta do Partido Popular e ca súa carreira política. Mire, a presidenta do Partido Popular chegou aquí en 3 meses e medio, puxo un ritmo nesta casa que usted co tempo irá a falar del, porque chegou tarde, e non se preocupe dela, que a carreira dela está moi ben encamiñada e moi ben enfocada. Sígalle as telas, se pode. Póñanse a traballar, póñanse a pensar nos concellos. Esa é a proposta. Mire, señor portavoz do BNG, eu asegúrolle que non sei o que está facendo o señor Feijóo por Barcelona.
seguro que está cumprindo ca súa axenda. Desde logo, estou seguro que pensa vostede máis en el que en el en vostede. Seguro que el de usted non se acorda para nada. Céntrense donde temos que centrarnos. Somos diputados e o que temos que dicir á provincia é se somos útiles ou non. E aquí tenemos unha proposta para reforzar os concellos. Mire, fala vostede que o plan único da Diputación de Coruña xunta 11... é certo, xunta 11 liñas. Pero, mire, esta é a nota de prensa que sacan eles e os seus compañeiros. E dentro desas 11 líneas, ningún é finalista. Permítenlle os concellos en todas justificar e leño literalmente, paso e agora, gasto corrente. Esa é a realidade. Acábame de pasar, que eu non tiño dato un compañeiro agora, que aparte de pasar isto na Diputación de Coruña, tamén a Diputación de Pontevedra, co voto favorable do Partido Socialista do BNG, sacou un plan non finalista adiante. Por tanto, o que lle digo é, se é o mismo BNG o que hai en Lugo, en Pontevedra e en Coruña, céntrense, póñanse de acordo e den unha solución á provincia. Porque temos que ser os concellos de Lugo de segunda categoría con respecto a outros. Se outros concellos e outras diputacións apostan por planes, respetemos a autonomía local, aínda que ustedes non gobernen. Pero claro, como non gobernan, non lle gusta que vai para os concellos. A xente está gobernada, está ben gobernada. E donde lle toca gobernar, seguro que están de acordo. Por lo tanto, eu o que lle digo é que perde unha ocasión magnífica de sumarse ao municipalismo. Perde unha ocasión magnífica de abrir o presuposto de Diputación aos concellos e que a población o recoñeza por eles. Xa sabemos que a maioría de ustedes están instalados no non e non. Sigan por aí. Nos, mentras podamos, intentaremos serlle útiles á provincia. Moitas gracias. Ben, debatida pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Punto número 11. Moción do Grupo Popular para instar a Xunta de Galicia, a Deputación Provincial de Lugo e ao excelentísimo Concello de Lugo a que colaboren no financiamento do equipamento do novo auditorio de Lugo. 6 minutos o voces do Partido Popular. Moi brevemente, porque seguro que todo o mundo coñece esta iniciativa, anunciámola públicamente e, ademais, debateuse sendo aprobada cunha ampla maioría no pleno do Concello de Lugo. De todos é sabido que hai máis de 6 meses a Xunta entregou ou quixo entregar unha infraestrutura que supuxo un investimento de preto de 20 millóns de euros, dando así por concluído as obras do proxecto do novo auditorio que se ubicaría no Concello de Lugo, pero que entendemos, obviamente, unha inversión desta envergadura en infraestructura así, debe selo, debe estar destinada a toda a provincia. Deste xeito, xustificamos que toda vez que se fixo unha inversión tan importante entre terreos e obras, como decía, en torno aos 20 millóns de euros, agora que falta o equipamento, entre todos, con responsabilidade, nos impliquemos para a súa posta en funcionamento. A cidadanía non entende cando unha infraestructura está rematada porque non se abre. Neste caso, ademais, queda moi pouco por acordar. O orzamento está cuantificado en torno a 3,5 millóns de euros. A Xunta de Galicia, a maiores de xestionar os terrenos, a maiores de facer a infraestructura e invertir esa cantidad dos 20 millóns de euros, tamén pon en riba da mesa, dando un paso máis, unha cantidade, 1,2 millóns de euros. A petición é clara. Entendemos que é unha infraestructura para toda a provincia, non podemos andar facendo estas infraestructuras por todos os concellos. Entendemos que a Deputación Provincial e o Concello de Lugo deben de colaborar na súa posta de funcionamento. Podíamos decir case unha colaboración simbólica, porque despois da inversión que xa se fixo, o que queda por facer simplemente é infinitamente menor, non? Pero sí que é determinante para que poida abrir as súas portas e para que poida funcionar. Iso é o que pedimos, instar a Xunta que achegue a cantidade comprometida para o equipamento do novo auditorio por importe como mínimo de 1,2 millóns de euros. Redactámola, ademais, de xeito que se invita ao diálogo e que se invita a que esas cantidades poidan incluso lixeiramente incrementarse. No punto 2, instamos ao Concello de Lugo e á excelentísima Diputación Provincial a que nos orzamentos para o ano 17 se inclúan as partidas necesarias que permitan completar o investimento ofrecido pola Xunta de Galicia para o equipamento do novo auditorio, como decía, preto dos 3,5 millóns de euros,
e instar ao Concello de Lugo a que deseñe unha estrategia de programación cultural do auditorio instrumentalizado mesmo como referente cultural da cidade de Lugo e toda a provincia. E no punto cuarto, creo que tamén é importante, toda vez que xustifica a implicación da institución provincial, que sexa ela a que asine un convenio de colaboración co Concello e que estas instalacións poidan estar a disposición dos concellos da provincia cando así o necesiten. É unha infraestructura singular, era unha débeda con esta provincia. A Xunta de Galicia cumpleu o acordado nun protocolo xa alá polo ano 2008 e creo que neste momento ten que ser máis o que nos une que nos separe e pido que escoitando tanto o Pleno do Concello de Lugo como o grupo que representa 12 dos 25 deputados desta corporación e cos antecedentes que brevemente expliquei se lle dé un apoio a esta proposta. Por parte do deputado non escrito. Sí, brevemente tamén. A verdade é que volvemos a estar outra vez discutindo son churras ou merinas. É certo que noutras provincias a Xunta de Galicia puxo a totalidade, parece ser, das cantidades para meblalos, pero a verdade é que levamos aquí varios anos e uns polos outros a casa sin barrer. Eu partindo da que as competencias son da Xunta de Galicia, creo que debíamos de chegar a un acordo, despois de haber sido aprobada no Concello de Lugo, e ese chegar a un acordo entre as distintas partes para a aportación. Obviamente que non debe de ser igual a da Xunta de Galicia que a do Concello e a Diputación, pero hai fórmulas razonables para chegar a ese acordo e entre todos sacar adiante este edificio que, como falábamos antes do centro de recría ou de outras actuacións e edificios que son construídos por outro, responsabilidade de outras administracións, pois con esas discusións bizantinas non vamos a ningún lado. A xente de Lugo, de provincia, que quere que esa inversión se poña a funcionar, que se poda disfrutar dela, e eu, desde logo, instando a que haxa acordo entre as cantidades a aportar polas distintas administracións, vou votar favorablemente a proposta de que, por unha vez por todas, isto que todos demandamos, que todos queremos que se poña a funcionar o auditorio, se faga realidade. Nada máis e moitas gracias. Por parte do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Dixos aquí antes, no punto anterior, que nos esquecéramos da Xunta de Galiza. Eu penso que non podemos esquecernos da Xunta de Galicia. Teremos que exixirlle que faga os investimentos que ten que facer e que asuma as competencias que ten. Creo que neso estaremos todos de acordo. Creo eu, non? E este é un caso moi claro dese tipo, non? Aquí a Diputación non participou en ningún momento, nin no deseño, nin na construción, nin no proxecto do auditorio. É unha responsabilidade da Xunta de Galicia e, na súa parte, do Concello de Lugo. E non ten ningún sentido que agora, algo que non é propio, que non é unha competencia propia da Diputación, se lle veña a exixir que seña a Diputación quen lle saca as castañas do lume. Eu podo entender que en moitos concellos competencias que non son nin do Concello nin da Deputación, pero que a Xunta incumpre, o alcalde ou a alcaldesa correspondente teña que asumilo. Porque ante un problema concreto dunha persoa, dun veciño ou dunha veciña, non se lle pode dicir, mire, isto non é cousa do Concello, que é cousa da Diputación, da Xunta, do Estado, de que seña. Non, hai que resolver o problema e punto. Hai que poñer o recurso encima da mesa e resolvelo. Aquí non estamos a falar deso, Aquí non estamos a falar deso. Estamos a falar dunha obra que construíron outras administracións e que terán que rematar esas outras administracións. Pero que por riba estamos a falar de un concello, o sea, nunha obra dun concello que ten o mesmo orzamento que a propia Diputación de Lugo. Pero onde vai dar? Está a Diputación para facer e sufragar gastos e obras no Concello de Lugo? É iso o cometido das Diputacións provinciales e concretamente da Diputación de Lugo? Cal é a diferencia? Que van traer ustedes mañá? Que faguemos as aceras non sei de que rúa tamén no Concello de Lugo? E logo que facemos en Sober, en Pantón, en Quiroga, en Ribas de Sil ou en Cervantes, en calquer concello que realmente ten necesidade de axuda dos fondos da Diputación, que, entendo eu, porque eran as Diputacións, non para pagar o equipamento dunha obra da Xunta de Galiza na cidade de Lugo. É que é algo tan evidente e tan claro que, non sei, os cartos son os que hai. E se sacamos para pagar isto, que teria que pagar a Xunta e ao Concello de Lugo, estamos deixando de mandar eses cartos para os concellos que realmente o necesitan. É que é así.
Non hai volta de folla, nin hai posible discusión nesto. Se gastan 1 millón, 2 millóns, 3 millóns de euros. Nestas cousas non se van gastar naqueles concellos onde son necesarios. E aquí moitos de vostedes son alcaldes. Eu creo que é máis necesario invertir, non sei, en Baralla, en Castro, en Outeiro, etc., en calquer concello, que a Deputación asuma algo que non lle é propio, nin ten por que facelo. O Concello de Lugo pide, claro, hombre, contra o deito de pedir está a virtude de non dar, benlles importa a eles por pedir que non quede. Pero creo que nós temos a responsabilidade de decidir como e onde investimos os cartos desta Diputación, que eu imagino, creo eu, que son limitados. Se son ilimitados, pa diante, Se é un pozo sin fondo, venga. Ahora, se son limitados, temos que dicir para onde van. E non creo que seña o correcto facelo para este tema concreto. Nós, desde logo, vamos votar en contra desta iniciativa porque, insisto, o que se gasta aquí non vai estar a disposición para outras cousas. Por parte do Grupo Provincial Socialista. Moitas grazas e bons días a todos e a todas, aínda que a mañá xa vai avanzada. Retomando un pouco o fío da intervención do deputado do Bloque Nacionalista Galego, vou a lembrar as palabras do señor Armesto na súa última intervención, que nos olvidemos da Xunta de Galicia, que por que os concellos de Lugo teñen que ser de segunda categoría. Esas preguntas levamos moito tempo facéndollas a vostedes e, é máis, o seu partido con responsabilidades na Xunta de Galicia. A verdade é que eu creo que a súa actitude xa non sorprende a ninguén nesta provincia. A actitude do Partido Popular absolutamente irresponsable coa provincia de Lugo mostra destro é esta moción que hoxe traen a pleno e que xa levaron ao pleno do Concello de Lugo na semana pasada e que sí resultou aprobada, pero hai que ver con que responsabilidade e de quen, non dende logo por parte dos que ali gobernan. E, ademais, como digo, con unha falta de compromiso absoluta cos veciños e veciñas da provincia de Lugo, refírome á súa actitude como partido e, ademais, absolutamente partidista en todo caso, con un comportamento, cando menos, pouco riguroso no que a competencias e compromisos se refire. Vostedes xogan novamente a Xunta de Galicia convida, Deputación de Lugo paga. Este é un xogo que a señora Candia empezou cando se fixo voceira do Partido Popular nesta institución e o que vostedes interesadamente lle queren dar continuidade na actualidade. Esta cuestión, dende logo, como ben apuntaba tamén o señor deputado do Bloque Nacionalista Galego, non está exenta de perxuicios para a provincia, porque se a Deputación de Lugo ten que adicar parte dos seus fondos para inversións a suplir a Xunta de Galicia, cousa que ven sendo xa habitual, verase cada vez obrigada a deixar de atender máis necesidades nos concellos máis pequenos da provincia. Cuestión que, señor Armesto, vostede aludía como primeira necesidade na súa intervención anterior. Polo tanto, o que non podemos é querer o todo e, á parte, é defender unha cousa e a contraria en menos de 5 minutos. É bastante difícil. Ademais, no que a competencia se refire, como vostede defendía, a Deputación de Lugo tena, sobre todo, cos concellos de menos de 20.000 habitantes. Lembrolle que o Concello de Lugo é un concello de máis de 20.000 habitantes, co que sí, efectivamente, se poden asinar convenios e ter compromisos, pero, dende logo, non debería ser obxeto de un debate por unha cuantía tan importante como a que vostedes veñen a propoñer aquí para mermar as cantidades que se podan destinar a outros concellos. Pero, cinguíndonos o que imos, o Auditorio de Lugo. Verán, en marzo, a conselleira daquelas, Beatriz Mato, comprometíase coa nosa alcaldesa de Lugo a solicitar de inmediato varias propostas de equipamento e estudiar varias posibilidades de financiamento, unha vez determinada cal era a mellor opción para equipar o auditorio. O mes seguinte, no mes de abril, viña Feijóo e anunciaba na prensa a entrega de auditorio, recoñecéndose, sí, que o entregaba desnudo, é dicir, sin vestir e, polo tanto, sin o seu mobiliario. A partir de aí, no mes de xuño, a principios deste mes, podíamos ler na prensa novamente como a conselleira Beatriz Mato, nun segundo encontro coa alcaldesa, se comprometía a buscar as vías de financiación na Xunta de Galicia ou ben a través do Ministerio de Cultura. E aquí onde aparecen vostedes e lle sacan as castañas do lume, ou inténtano, o Partido Popular eximindo de responsabilidades na Xunta de Galicia e vindo a impoñerllas a Diputación de Lugo en detrimento das inversións nos concellos máis pequenos. Todas esas promesas que facían quedaron en nada, porque a Xunta non parece, dende logo, decidida a invertir nin tan sequera a metade do custo do equipamento. Que a vostedes e ao presidente Feijóo non lles importa a nosa provincia
é de todos coñecido. Non hai máis que lembrar o discurso de investidura do señor Feijóo. Non fai falta dicir moitas cousas, nin siquiera fai falta decir do que falou de Lugo. Chega sobradamente con nomear a quen fixo alusión. Intermodal de Coruña, Santiago e Ourense. De Lugo, prometida en campaña, non din nada. Falaba de residencias públicas e non dixo nada das de Lugo, aínda que levamos 40 anos sin concertar unha soa plaza. O auditorio nin o nomeou. E quen di iso, outras moitas inversións, pero esquecendo sempre a provincia de Lugo e nomeando a outras. Para evidenciar o trato absolutamente discriminatorio que sufre a provincia de Lugo con respecto a outras cidades, o auditorio é unha perfecta mostra tamén, porque no que a infraestructuras semellantes se refire, noutras cidades chegaron a pagar o 100% ou cando menos o 75%, como é no caso de Ferrol, no auditorio de Ferrol. Terán vostedes que explicar á cidadanía porque en Lugo só a Xunta de Galicia pretende destinar no entorno do 30%, e noutras cidades chega ata o 75% ou o 100%. É unha cuestión que vostedes van a ter que aclarar tamén á nosa cidadanía. O único que se pide, o único que se exixe desde Lugo en todo momento dende a provincia é o mesmo trato que recibe o resto do territorio de Galicia. Se vostedes foran responsables, como presumen, estarían reclamando o mismo, non estarían reclamando aquí, estarían reclamando, non digo en voz alta no Parlamento, pero si a despacho pechado cos seus responsables na Xunta de Galicia. Miren, votar a favor desta proposta para nós sería un despropósito, porque é algo similar a asinar un cheque en blanco, porque tampouco vostedes plantexan cantidades determinadas e, ao mesmo tempo, como lles dixen, hipotecar as inversións en infraestructuras de concellos de pouca poboación na provincia de Lugo, tanto en actividades como en infraestructuras culturais ou de outro tipo en toda a provincia. E, home, que é unha infraestructura que afectaría a toda a provincia, ninguén o dubida, pero eu estou segura de que os veciños de Mondoñedo, se poden ir á Casa da Cultura de Mondoñedo a ter ali actividades, estarán moito máis satisfeitos que se teñen que vir a pedir prestado unha sala do auditorio de Lugo para poder desenvolvelas. Na provincia de Lugo, mal que lles pese, xa é por todos coñecida a súa vontade de traballar a prol da Xunta de Galicia e non tanto a prol da provincia de Lugo. Pero miren, a vontade colaborativa desta institución, da Deputación Provincial, e o absoluto respeto pola colaboración institucional entre administracións, ninguén a dubida, ningún alcalde, nin siquera da súa cor política, dubida a estas alturas desa cuestión. Polo tanto, o compromiso da institución é absoluto para traballar sempre por a provincia de Lugo, pero non para asumir aquelas cuestións que non son responsabilidade desta institución. Para iso non van a topar ao seu lado o Partido Socialista, por máis que vostedes o provoquen. Vostedes, a Xunta, remato xa, Feijóo, en definitiva, esqueceron cun orzamento 100 veces superior ao desta institución contabilizar unha partida para dotar de mobiliario ao auditorio. Pero tamén esqueceron o Museo da Romanización en Lugo. Tamén esqueceron os parques de bombeiros no seu momento que tivo que ir a Deputación de Lugo a poñer orden e poñelos en funcionamento. Os GES, competencia da Xunta de Galicia, foron impulsados por esta Deputación e hoxe se achega ata o 40%. A Xunta de Galicia, responsable dos BIC nesta provincia, tamén esquecía o Piornedo e foi esta institución quen o impulsou. E non quero falar, señora Candia, da súa nula responsabilidade durante 4 anos, cando aquí se poñan en riba da mesa importantísimos proxectos para toda a provincia, vou a nomear só 2, Rede de Residencias Públicas da Deputación de Lugo e Centro de Recría, que non contaron co seu apoio, pero nin siquiera cunha visita por parte de algún representante da Xunta de Galicia. Quero apelar a isto porque vostede falou do auditorio de Lugo como unha infraestructura provincial, cousa que eu podo estar máis ou menos de acordo, pero cando menos poñería na mesma balanza que o resto de infraestructuras. 20 millóns de euros, 25 supoñen as dúas infraestructuras das que eu lle acabo de falar. Moitas gracias. En primer lugar, eu non entendía por que o voceiro do BNG no Concello de Lugo
facía unha solicitude de que se invitara aos partidos políticos para poder coñecer a infraestructura, que, por certo, votou a favor da proposta que levaba o Partido Popular, non? Pero agora si o entendo, porque cando se escoita falar a un dos deputados do Bloque Nacionalista Galego, cando ten a ocasión de defender as súas propostas, parece non xa que descoñeza como funcionou esta institución nos últimos anos. Parece que veu de Australia e un día entrou pola porta, colleu acta de diputado e ven aquí de Robin Hood, que nunca tal cousa imaginara, pero iso xa é unha impresión sin discusión. Pero que cando hai 15 días se asinou por parte desta institución a iluminación do Paseo do Rato, por exemplo, está dicindo vostede como se lle tuveran que arreglar ou poñer farolas ao Concello de Lugo cando hai menos de 15 días que se fixe un compromiso, unha inversión millonaria para o Concello, pois demostra que vostede opina con moi pouco criterio e con moi pouco rigor e que só cabe concluir que a maior parte das veces non sabe nin do que está a falar. Dito iso, eu voulle facer varias puntualizacións á representante do Goberno nesta iniciativa. Mire, eu non lle pido para Lugo o mesmo trato que para Ferrol, porque Lugo ten 5 millóns de euros máis de inversión. Se eu lle fixera caso a vostede, tería que dicir logo que Lugo devolvera 5 millóns de euros. Hai que ter un pouco de documentación antes de facer algunha valoración nun titular. E tamén hai que contextualizar de onde sale isto, non? No ano 2008, o que por aquel entón era alcalde Orozco, xa sei que agora non lle gustan recordalo porque lle cortaron a cabeza e fixerono desaparecer, intentaron despois facer unha cousa aquí, pero saleulles mal. Pois asinou un protocolo con unha conselleira nesa negociación que eu respeto, por suposto, dentro do respeto institucional que lle debemos ter a un protocolo que asina un alcalde e unha conselleira, non se falou nada do equipamento. Levaban outras obrigas a ambas partes e, por razóns que descoñezo, o alcalde naquel momento decidiu non pedir para o equipamento. El sabía que tiña unha obligación contraída, e non o digo porque mo contaran privado, é que o consignou nos orzamentos. De feito, vamos aos orzamentos do ano 15 e do ano 16 e o Concello de Lugo consigna partidas que, se sumamos, superan os 260.000 euros. As obrigacións están claras. E o trato que non pode ser igualitario con Ferrol tamén, porque eu non quero que Lugo devolva 5 millóns de euros. A partir de aí temos unha realidade. A Xunta cumpleu. O auditorio está rematado. Pode ir a velo e, además, invito a que o faiga. A partir de agora hai que equipalo. Eu entendo que o Concello de Lugo, que non deixa de ser, entre comillas, un privilexiado por ter esta infraestructura aquí, obviamente moitos concellos da provincia, se lle deran a ocasión de facer esa inversión no seu concello, intentaríamos facilitar terrenos, que por certo neste caso non se fixo, e intentaríamos pois colaborar, porque non deixa de ser unha infraestructura que debería de traer movimento se se acompaña, como digo, do punto 3, dunha boa programación cultural. Pero tamén somos conscientes de que, aínda que no Concello de Mondoñedo haxa un auditorio e unha casa da cultura, habrá algunhas actuacións ás que, por dimensión, ao mellor non poidamos optar. E, ademais, neste caso, entendo que, habendo un auditorio desta dimensión, debe de dar un servicio a todos os concellos da provincia. E non o digo tampouco como unha opinión, poño en un punto de acordo. Entón, a Xunta inviste 20 millóns de euros. O auditorio está rematado. O Concello, por razóns que descoñezo, decidiu non obrigar a Xunta, no seu momento, asinando un protocolo, sin comprometer o equipamento. E que poñemos en riba da mesa? Unha solución. E poñemos, como mínimo, 1,2 millóns de euros. O Concello, como mínimo, ten 260.000 euros, porque o ten consignado. E invitamos, pedimos, con responsabilidade á educación, á Deputación, a que poña a parte restante. Ou outra. Realmente, o importante de todo isto é que se deixen de ver como enemigos políticos as distintas administracións e cheguen a acordos. Porque, mire, eu entendo que hai uns meses ese acoso e derribo que facían ao noso gran presidente, do que todos estamos moi orgullosos, ainda entendía, porque viña un debate electoral, e, bueno, ese victimismo que tanto caracterizou a alcaldesa de Lugo, ou esa dificultade nas residencias que, por un lado,
piden xestionalas, por outro lado, levannos ao xudgado porque dicen que non teñen competencia. Bueno, esas cousas que normalmente fan, non? Pero agora, cando estamos a menos dun mes iniciada unha legislatura na que os galegos e tamén nesta provincia deron unha maioría absoluta ao presidente, aínda que só seña por respeto a quen o votou, deixen de criticalo e deixenlle traballar. Neste caso, teñen ademais unha oportunidade moi boa de colaborar con responsabilidade e dígolle máis, seguro que se escoitaran o señor Orozco, que seguramente o escoitan pouco porque non lles gusta moito o que lles dice, seguramente lle dirían que colabore no financiamento do equipamento. Venega. É moi breve. Eu agradecelle moito á señora Candia que me diga o que eu penso. Pero hasta agora o que eu penso eu, e aínda non pode impoñerme os seus pensamentos. Hasta agora. Eu creo que lle gustaría facelo se lle deran a oportunidade, pero dudo moito que chegue a elo. Se quere que a opinión deste grupo provincial e a miña particular sobre a iluminación do Paseo do Rato, traigan unha iniciativa a este pleno e direilles, ou dirémoslles aquí, o que pensamos, o que manifestamos en certos foros estes días de atrás. Non teño ningún problema. E aseguro que é perfectamente coherente co que aquí acabamos de defender. E indo xa ao grau, a min pareceme ben toda esa literatura, toda esa parafernalia da que se adorna, pero eu quero que diga aquí a que vamos renunciar en Outeiro, a que vamos renunciar en Baralla, a que vamos renunciar en Begonte, na Pobra, en Sober, a que cousas van renunciar para que a Diputación pague o do auditorio. Que vamos ter o ano que ven as pistas sin limpar, non vamos asfaltar, bachear, que é o que vamos facer. Porque, lóxicamente, se os cartos se gastan neso, nos concellos que realmente necesitan a actuación da Diputación, terán que renunciar a algo. Estamos gastando diñeiro nun concello de máis de 20.000 habitantes que ten o mesmo orzamento ca Diputación de Lugo. A min, dígame, que é o que van renunciar os concellos para que a Diputación poida poñer eses cartos, porque as cousas son así, e non hai volta de folla. Está moi ben falar e adornar, pero vamos ao concreto. A ver, aquí os alcaldes a que van renunciar, que o digan. A ver, o Concello de Begonte, po ano que ven, non vai bachar as pistas para que a Diputación poida pagar eso. O Concello de Outeiro non vamos limpar as cunetas. E así digo porque vos teño enfrente, non por nada especial. É porque vos coñezo. Que se diga, que digan a que van renunciar os alcaldes para facelo. Para facer algo que non é competencia en absoluto da Diputación de Lugo, que é a clave do asunto. Non ten por que facelo, non é competencia, nunca participou no proxecto, non ten nada que ver con todo eso. Entón, que se diga a que cousas que realmente ten que invertir a Diputación vamos renunciar para sufragar eses gastos, nada máis. 3 minutos a vocera do PSOE. Ben, moitas gracias. Señora Candia, se non é responsabilidade da Xunta, quéreme vostede explicar a que veu a reunirse a conselleira na pasada primavera coa alcaldesa para buscar vías de financiación porque a Xunta de Galicia non podía asumilas. E asumindo nese momento a responsabilidade de buscalas, ben co Ministerio, ben noutras partidas de outras áreas da Xunta de Galicia, de outras consellerías. Home, eu creo que hai que ser un poquinho serios e un pouco rigurosos. Já sei que a Xunta de Galicia, Feijóo, é o seu bien querer, pero temos que ter responsabilidade coa nosa provincia. O que non é de recibo é que vostede traiga esta proposta aquí para intentar apuntarse un tanto que non acabo de entender moi ben de que carácter é, porque, dende logo, repítolle que vai en merma das posibilidades económicas que poden ter outros concellos a través da Deputación Provincial de Lugo. Dixémosllelo moitísimas veces. O Partido Popular na provincia de Lugo nin está nin se lle espera. E isto non é unha cuestión de que nós lle ataquemos ao presidente Feijóo ou que nós lles ataquemos a vostedes, non é verdade. Esta é a sensación de cidadáns de segunda que teñen os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Sen ninguna dúbida, sen ninguna dúbida. E isto hai que velo dun xeito claro. Mentras Galicia vive na Galiza do 2016 do presidente Feijóo, a provincia de Lugo sigue vivindo nas promesas do Feijóo 09, do 2009. Eu lembrome perfectamente daquela campaña e seguro que calquera de vostedes se lembra mellor que a min. Falaban da variante de Viveiro, falaban do Hospital da Costa, falaban do AVE, falaban de tantas cousas que seguimos falando hoxe en día, señora Candia, que é bastante vergoñento que veña vostede a defender políticamente o señor Feijóo a esta provincia. Pola miña parte, pouco máis que dicir.
Si unha cuestión. Este auditorio naceu froito doutro proxecto, que era o Museo da Romanización. O Museo da Romanización sigue a día de hoxe sen compromiso por parte da Xunta de Galicia. A única provincia, tamén a de Lugo, que sigue sin que a Xunta de Galicia asuma un proxecto deste calado no seu territorio. Polo tanto, señora Candia, eso de que non sabemos ou non traemos a documentación suficiente, tamén o pode gardar, porque vostede poido falar alto e claro desto no pasado pleno e o único que fixo foi manifestarse en contra por unha rabieta. Espero que hoxe teñan a ben entender os nosos motivos para non apoiar a súa moción e, en todo caso, reconsideren as competencias e reconsideren tamén a seriedade e o rigor co que traballan, porque, dende logo, con propostas deste tipo, nas que vostedes convidan a través da Xunta de Galicia e queren impoñer que a Deputación de Lugo pague o que non é responsabilidade súa, pouco fruto vai a ter na provincia de Lugo. Moitas grazas. Un minuto. Sí, mire, señor Ferreiro, eu o que pensa vostede nin me preocupa nin yo pregunto. Interpreto dos seus autos e, como mínimo, vexo que pensa moi distinto o Bloque Nacionalista Galego que está a varios metros. E iso sí que xa é algo máis alarmante. Moi brevemente, os compromisos non llos di Elena Candia. Están neste protocolo e, ademais, explicouno moi acertadamente os medios de comunicación en donde fixaba que o protocolo para o auditorio non fixaba que a Xunta asumira o equipamento. Estos son palabras e documentos que teñen toda a credibilidade. Moita máis credibilidade que ten vostede, porque eu claro que defendo a xestión do presidente. Defendo a xestión do presidente na nosa provincia e poidolle dicir que a maioría dos servicios que hoxe están funcionando foi gracias á súa implicación e á súa inversión. Dice o presidente, dice o Partido Popular, que é distinto da institución, o Partido Popular explica e a xente escoita. Escoita na provincia e a vostede, estimada deputada, non a escoitan nin donde vive. Porque nas últimas eleccións, precisamente, en donde vostede lle explicou aos veciños de Antas as maldades do señor Feijóo, o señor Feijóo subeu en porcentaxe de voto do 61,5%. Entón, cando os que nos conocen, os que sabemos quen somos, os que saben perfectamente a credibilidade que temos, e vostede se empeña tanto en desacreditar a xestión do goberno, cando foi a pedir o voto aos seus veciños, lle dixeron nun 62% que está equivocada, creo que con números sobran as interpretacións. Antas non é o protagonismo neste momento, non ten o protagonismo neste momento. Ten precisamente o dato que lle resta credibilidade ás súas afirmacións. Feijóo cumpleu con Lugo no auditorio. Fixo un investimento de 20 millóns de euros e pon en riba da mesa, como mínimo, 1,2. Eu pregúntolle, que poñen vostedes? Ou van a permitir seguir sendo responsables de que esa infraestructura siga pechada? Está todo dito. Ben, pasamos á votación. En votos a favor. Votos abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a moción. Pasamos ao... Asunto número 12, moción do Grupo Provincial do BNG para que o Pleno da Deputación de Lugo inste ao Ministerio de Xustiza, a Xunta de Galicia e ao Poder Xudicial para que cree urxentemente un novo xulgado social na provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do BNG. Bueno, eu creo que é algo que todos estaremos de acordo en que a xustiza, para que teña un mínimo grado de eso, de xustiza, ten que ser rápida, cando non inmediata. Non? Os retrasos reiterados na Administración de Xustiza está traendo unhas consecuencias ás veces dramáticas para moitas persoas, algunha delas incluso o temos tratado neste pleno, algunhas desas consecuencias do retraso na Administración de Xustiza. Cando falamos da xurisdicción do social, non é menos grave, nin moito menos. Un traballador, unha traballadora, unha persoa que acude cunha reclamación laboral ao xulgado non pode permitirse o luxo de estar esperando meses e meses e meses a que haxa unha resolución. No caso concreto do xulgado social de Lugo, neste momento, falamos de a semana pasada, estábanse poñendo datas de xuízo
para decembro do ano 2018. É dicir, unha traballadora, un traballador que ten unha reclamación de vacacións, unha reclamación de cantidade, etc., unha incapacidade, a Seguridade Social ten que esperar neste momento 2 anos e 1 mes a ter unha sentencia ben favorable ou desfavorable, segundo os casos. En todo caso, a ter unha resolución. Eu creo que é, a todas luces, razoable que iso non se pode admitir. É unha situación completamente intolerable. As consecuencias disto xa son evidentes e xa se están a percibir. Está a saber que moitas persoas xa desisten de facer esas reclamacións porque entenderase que unha traballadora que reclama contra o seu jefe, que reclama calquer tipo de demanda laboral contra o seu patrón, é moi complicado estar máis de 2 anos convivindo todos os días nese posto de traballo coa persoa que ten demandada sin ter unha resolución. Pero é que máis, nos casos dos despedimentos, non? Hai moitas persoas que se ven obrigados a aceptar o que boamente lles dá o empresario de turno porque non poden estar esperando 2 anos a recibir as cantidades que lle corresponderían a través do xulgado, sin contar que despois poida haber os recursos pertinentes. O número de casos que hai neste momento no xulgado social de Lugo é moi superior ao límite, ao umbral que ten posto o Consello Xeral do Poder Xudicial. De feito, só teñen cifras comparables o Partido Xudicial de Santiago de Compostela e o de Vigo, pero cunha diferencia bastante apreciable, que tanto nun como no outro xa se lles concedeu xuízas de reforzo, co cal ese problema está en parte solventado. Por suposto, se o comparamos, por exemplo, co Partido Xudicial de Ourense, as cifras son aplastantes, non ten nada que ver unha situación coa outra, como logo falaremos. A parte diso, dado que o xulgado social é a explicación, non se ve outra, ve de casos relacionados ca clase traballadora, prodúcese unha forte discriminación incluso contra outras jurisdiccións, porque, no caso de Lugo, distintas salas da Audiencia Provincial que estaban igual de saturadas, non digo menos, igual de saturadas que o xulgado social, si se atenderon as súas peticións e si foron reforzadas cando se necesitou. No caso do xulgado social, non se foi atendida, ni siquiera foi respondida ás distintas solicitudes que se fixeron desde os tres xulgados. Eu estou convencido que se no xulgado social se viran os problemas de certas empresas ou de certos lobbies económicos, o problema xa estaría resolto. Como se trata de simples traballadores e traballadoras, pois importa bastante menos o que poida acontecer. Pero a parte da discriminación por xurisdiccións, tamén se produce, eu penso que é así, falamos aquí da discriminación da provincia de Lugo, este é outro caso clarísimo, non? Unha discriminación territorial por partidos xudiciais. Como se pode explicar, entón, que a Lugo se lle denegue a creación deste cuarto xulgado social cando, por exemplo, en Ourense, con 20.000 traballadores, con 20.000 persoas activas menos, si ten 4 xulgados do social? Como é posible que en Lugo se insista en admitir o cuarto cando na provincia de Ourense si hai 4? Pero é que máis, claro, con esas circunstancias, en Ourense pasa que incluso os propios abogados que traballan neses xulgados se queixan que ás veces sinalan os xuicios tan rápido que non teñen nin tempo a prepararos. Un xuicio laboral en Ourense pode estar visto en 20 días, por exemplo. Cando, insisto, aquí estánse sinalando xuicios a 2 anos e 1 mes de prazo, que é algo intolerable. Mais aínda, non? Eso leva consigo que certas demandas, como son, por exemplo, as demandas contra a Seguridade Social, que a lei permite presentalas donde o propio afectado queira facelo, sobre todo no sur da provincia de Lugo, están indo de xeito sistemático á provincia de Ourense a presentalas, porque ali, en 20 días, un mes e medio, van ter unha sentencia xa elaborada, e en Lugo, insisto, tardan 2 anos e 1 mes neste momento, e aumentando, cada 2 meses que pasan, aumenta un mes máis o retraso. Entenderemos todos, acaba de pasar, además, no meu concello, non? Unha traballadora da residencia dali de Outeiro de Rei, despedida no verán de 2015,
no verán de 2015, que saliu a sentencia agora fai un mes ou 3 semanas, declarando o despido nulo e, por tanto, a súa readmisión. O sea, un ano e 3 meses despois, ou 4 meses, un ano e 4 meses despois. Alguén lle parece razonable que iso pode existir? Alguén pode entender que non se aborde dunha vez por todas porque enseña competente a creación dese cuarto xulgado e, mentras tanto, non se fagan os reforzos correspondentes? É completamente entendible e, desde logo, haberá que afrontalo dun xeito urxente canto antes. Presenta o Partido Popular unha emenda a esta moción. Vamos a aceptar, porque o que se trata con este tipo de moción, sobre todo, é intentar que fagan de altavoz para que se saiba do problema e que a cidadanía coñeza cal é a situación. Agora, eu non entendo, porque lles molesta, porque lles pode molestar, que chegado o momento se comunique esta moción tanto aos distintos tribunais como ás administracións. Non sei por que sacan ese apartado da moción que presentamos dende o Beregá. Non o entendo. Que molestia hai? Que pasa? Non queren que o señor Feijóo se enteren que aquí aproban algo que poida criticar? Que non ten sentido. É dicir, se aquí aprobamos unha moción instando á Xunta de Galiza, ao Ministerio e ao Poder Judicial, o normal sería comunicárllelo que se aprobou neste pleno. Sin embargo, sácano, bueno, vale. Bien, perfecto. E logo metenlle aquí o de que se den as condicións obxectivas. Home, se depois do que acabamos de falar, que unha persoa, imaginemos enferma cun cancro, por poñer un caso, ou ben, non sei, pois que ten a espalda destrozada, ten que esperar 2 anos e 1 mes a que eso seña xulgado. Se obxectivamente non é necesario reforzar ese xulgado, onde estará a obxectividade, digo eu? O sea, ainda fai falta poñer que ten que ser según as condicións obxectivas de necesidade de dita creación. Home, por favor, se temos ao lado unha provincia con 20.000 persoas activas menos, remato xa, con 20.000 persoas activas menos, que si ten 4 xulgados, que os ten que ter, non digo que nos teña que ter, que os ten que ter, e que realmente ten un ritmo de traballo que é o aceptable e o recomendable. Pedir o mismo para a provincia de Lugo, ou para o Partido Judicial de Lugo, neste caso, home, eu penso que, que cumpre bastante as condicións obxectivas. En todo caso, insisto, polo ben de sacalo por unanimidade, aceptamos a emenda sin ningún tipo de problema e punto, non? Ben. 6 minutos o deputado non escrito. No, moi brevemente, señor presidente. Como a niebla sigue sin levantar, a miña postura sobre as mocións do bloque son claramente conocidas. Dado que hoxe foi un día raro que empezamos cedo e se apoiaron as mocións anteriores respecto aos parques de bombeiros, decir que vou a apoiar favorablemente as 2 propostas do bloque nacionalista galego, pero sin que sirva de precedente. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos sobre o Partido Popular. Bueno, pois bons días, gracias, señor presidente e compañeiros. A nosa postura, o noso grupo está de acordo co fondo do problema. É certo que os xulgados do social de Lugo acumulan certo retraso na celebración das vistas, que se traducen que unha vez admitida a trámite a demanda, tárdase bastante tempo en sinalar para a vista para poder celebrar o asunto en cuestión. Non é igual en todos os supostos, tampouco é como dixo vostede que unha vez que se presenta, por exemplo, unha demanda de despido que tarda 2 anos en sinalarse para a celebración da correspondente vista. Isto non é certo, os despidos tramítanse antes. Certo é que algunhas incapacidades celébranse a correspondente vista o ano e 3 meses ou, como é o caso, o ano e 4 meses. Pero, bueno, casos puntuales. Este problema ven derivado da maior litixiosidade que existe na xurisdicción social derivada da crise económica, é dicir, desde hai 4 ou 5 anos aproximadamente, como consecuencia dos problemas económicos que asisten ao noso país, rexístrase un número máis elevado de demandas ante a xurisdicción social, unha maior litixiosidade entre empleadores e traballadores e viceversa, que se traduce, como decimos, nunha sobrecarga de traballo nos xulgados do social. É un problema conxuntural ou provisional, non é un problema que se advirta como definitivo ou que vai a ter un carácter indefinido. Cales son as vías de solución do problema? O noso modo de ver? Ben, o noso modo de ver, as vías de solución deben pasar por dotar os xulgados do social
dun xuíz de reforzo. É un xuíz de reforzo pois, que asista os 3 xulgados do social, que se encargue da celebración de vistas complementarias con calquera dos outros 3 xuíces titulares ou con todos eles, á vez, de xeito que se, por exemplo, un xulgado social celebra 6 ou 7 vistas ao día, pois con ese xuiz de reforzo, ese xulgado, por exemplo, poida celebrar ese día en concreto 10, 11 ou 12 vistas cada día. É dicir, é unha cuestión que se pode solucionar con esta medida de reforzo e dotando pois, un órgano xudicial dos medios materiales e humanos que sexan necesarios para poder dar solución ao problema. É unha cuestión da que veu, unha solución da que veu facendo uso o Consello Xeral do Poder Xudicial en outros casos, numerosos casos de xulgados que están saturados, que teñen sobrecarga de traballo, pois o Consello Xeral do Poder Xudicial fai uso dos que lle chaman eles plans específicos de reforzo para dar solución a este tipo de problemas. Esta solución, por que a propoñemos nós? Bueno, pues non a propoñemos porque saibamos máis que vostedes ou que calquera outro grupo político. Propoñémola porque isto é o que se di dentro dos propios xulgados. É dicir, o propio xulgado decano advirte que a solución pode pasar por crear un magistrado de reforzo. Esta era, polo menos, a solución que facía pública no día de onte, nun xornal desta cidade, a xuíza decana de Lugo, cando lle preguntaban se efectivamente estaban saturados os xulgados do social, e decía que sí, decía, la creación de un juzgado de lo social en Lugo se puede plantear a medio o largo plazo. Decía tamén, como medida máis urgente, habría que poner un refuerzo en los juzgados de lo social. E cando lle preguntaban se estaba na axenda do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia este reforzo, ela dixo, desde luego, en el ámbito del Poder Judicial sí está. Quere dicir isto que o Consello Xeral do Poder Xudicial, que é o órgano que, a fin de contas, vai a tomar a decisión de crear ou non tanto un xulgado do social novo ou un xuíz de reforzo temporal, é o que vai a tomar esta decisión, é dicir, está na mente del crear este xuíz de reforzo. Polo tanto, entendemos que o problema non se soluciona como pide o BNG, é dicir, ustedes xa se lanzan a pedir un xuíz, un xulgado do social novo para Lugo, un cuarto xulgado social, pero ao mesmo tempo dicen, se isto non sucede, porque claro, xa saben que máis ou menos iso non vai a suceder, por que nosotros lles presentamos a emenda? Bueno, porque a emenda vai redactada na forma en que o máis probable é que é así como se solucione o problema. Vai redactada no sentido de pedir de xeito inmediato a creación dun xuíz de reforzo, moi probablemente, pois no mes de marzo ou abril, podería estar axudando a sobrecarga de traballo que teñen eses 3 xulgados do social e, en segundo lugar, se efectivamente dentro dun ano ou ano e medio o problema subsiste, pois haberá que crear un cuarto xulgado do social. Pero se efectivamente o problema é conxuntural, pódese facer o que pasou co xulgado de instrucción 1. Está funcionando con un xuíz de reforzo, está desatascando, pois, en boa medida, o número de asuntos que ten. Por iso, como digo, o noso grupo presentou acertadamente esta emenda, porque entendemos que a emenda ven a reproducir a forma na que o Consello Xeral do Poder Xudicial vai a dar solución a este problema. Por esta primeira intervención, nada máis. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Vai por diante que, bueno, xa aceptaron a emenda, pero aceptásese ou non o voto do Grupo Provincial Socialista sería a favor desta solución que se propón, pero solución que se propón para resolver unha consecuencia, non unha causa. Non vamos á raíz do problema, non. Este é unha árbore dentro das relacións laborais entre os traballadores e as patronais, que ten unha raíz, que ten un tronco. A raíz é a mera necesidade da relación de como se regula o mercado laboral. O tronco é a intervención do público sobre a relación entre a patronal e os traballadores, e aquí hai unha pola que non dá froito, non? Unha pola que non ten savia suficiente para dar o froito necesario. Por que se saturou os xulgados do social? Porque hai unha crise económica, sí, eso conleva despedimentos, pero hai unha modificación normativa, unha modificación da regulación da relación entre os traballadores e os empresarios que pon os traballadores aos pés dos cabalos. E chámase ou coñécese como reforma laboral.
Iso fai que, evidentemente, moitos traballadores sexan tirados á rúa polas súas empresas, tirados co convencimiento de que teñen un soporte por parte da Administración Central do Estado, que para iso legisla de xeito que o empresario non poida só exprimir, senón que poida, ademais, apretar o cascallo desa froita que se é exprimida, que é o traballador. Entón, é evidente que se necesita reforzo do xulgado de social na provincia de Lugo, mas alá da frialdade dos datos é unha realidade e as persoas que teñen que acudir ali pois saben que teñen que convivir durante meses, durante anos, coa persona coa que teñen unha discrepancia na súa relación laboral, nunha tipoloxía de empresa que é a común ou a máis habitual na provincia de Lugo, unha pequena empresa onde a relación non responde a unha estrutura orgánica e xerárquica de un organigrama de recursos humanos habituais en outras zonas ou en outra tipoloxía de entidades que teñen moi departamentalizada e moi protocolizada e regulamentada as funcións, etc. Eso fai que, por un lado, se xere esa incomodidade, estás en unha discusión na que tal, e, por outro lado, que, evidentemente, nestas empresas que o procedimento, a veces por descoñecemento ou por interpretacións de tal, e sabendo tamén que se fixo un esforzo importante en ir calando na sociedade esa mensaxe de máis vale ter un mal traballo aunque non che paguen o que deben, aunque non che paguen o sueldo completo, tú vai amañando que máis vale ter un traballo que non ter nada, leva a esta situación onde a xente se cansa de sufrir o abuso. Por iso é fundamental mellorar isto, pero non vai a ser a solución, Eso que ninguén o teña dudo, nin vai a ser a solución a saída da crise económica, que inda se verá cando chega, e se chega, inda se verá cando se traslada aos traballadores, e se realmente, detrás desta crise económica, había unha reformulación do planteamento, polo menos en España, dentro da Europa, do papel que na oferta de man de obra o Estado español, o conxunto da comunidade europea ou o conxunto do primeiro mundo ou de como se lle queira chamar. Entón, eu creo que é imperativo, é unha necesidade, porque temos que dar solución a esos conflitos nos que o traballador non só conta co desamparo ou co amparo insuficiente da regulación e das normas vixentes e cambiadas a propósito para que se quede en esa situación, senón que, ademais, se atopa con unha resolución bastante lenta. E non falta por falta de profesionalidade, senón por falta de recursos, como faltan en outras instancias. Se houbese unha inspección suficientemente dotada, se houbese unha inspección que puidese facer efectivo o seu traballo con eficiencia, con rigurosidade e con certa inmediatez, coa maior brevidade posible de reacción no tempo, que tuvese unha autonomía real e efectiva e que poidese estar vixiando todas as relacións laborais que hai na provincia de Lugo e na autonomía e no Estado, probablemente moitísimos menos casos chegasen ao xulgado do social. Por que? Porque habería que dar resposta aos plantexamentos que fixese ese instrumento de inspección. Pero iso tampouco se dota, porque, hombre, é mellor confundir os cidadáns dicindolles é mellor que non haxa inspección. Non nos equivoquemos. A inspección precisamente garante que todos estemos acollidos, que todos estemos respetando e relacionándonos entre nós dentro da normativa vixente. Por iso insisto en que o voto do Partido Socialista será favorable a esta iniciativa, enmendada ou sin enmendar, porque é unha necesidade real, palpable e latente e perfectamente apreciable na sociedade, sin deixar de reivindicar que hai que ir a unha reforma das leis, das normas que regulan a relación entre patronais e traballadores, que clarifiquen escenarios e que devolvan algún dereito aos traballadores, porque non deixa de ser a relación entre traballadores e empresarios unha relación de mercado na que uns ofertan un produto que é a súa man de obra que outros demandan e se convén unhas condicións e un precio
en un mercado que, insisto, como ao mellor poderían estar noutros, e isto habrá ocasión de falar incluso en este pleno, está intervenido porque ten que estar intervenido porque senón os pobres traballadores estarían na etapa da esclavitude e parece que caralo por parte de algunhas organizacións se abre ese camiño. 3 minutos, Brega. Ten toda a razón o voceiro do Partido Socialista en que o problema é un síntoma dunha enfermedade, non? Que é todo o sistema de relacións laborais existente no Estado, pero como todo síntoma, en calquera enfermedade, iso non implica que non haxa que tratalo. Unha cousa é que ataquemos a enfermedade, pero tamén hai que paliar os síntomas. Algo avanzamos, de todas formas, non? O feito de que se recoñeza, eu vexo que unanimemente, que é un problema grave que hai que afrontar, pois creo que xa é importante e, cando menos, dende o BNG, como promotores da moción, xa nos sentimos en parte satisfeitos. Incluso agradezo o tono usado por o señor Balado, que notas, ademais, que é abogado e que coñece o problema. Pasa que non coñece ben o xulgado social, porque 10, 11, 12 casos só teñen agora nunha mañá, xuízos nunha mañá, ben 10, 11, 12 ou máis, teñen máis vistas desas nunha única mañá sin ter reforzos. E, en todo caso, o que nos queixamos, é certo que a salida inmediata é un xuiz ou unha xuíza de reforzo, iso témolo claro. É o único que pode sacar o tema xa de diante. O que pasa é que até agora, quen pediu o cuarto xulgado e, mentras tanto, alguén de reforzo, foron os propios xulgados social que hai, non o fai o BNG, O BNG non chegou aquí pedindo que se cree un cuarto xulgado en Lugo do social, non. Esa é a demanda dos 3 xulgados, non lembro agora como se chama a reunión que teñen entre os 3, e así se dirixiron ás instancias correspondentes, escritos que non foron contestados a día de hoxe. Era a creación dun cuarto xulgado e, mentras tanto, que se dotara de persoal de reforzo, incluído, por suposto, un xuiz ou unha xuíza, para salir do apuro. Eu non creo que seña conxuntural, mas ben ao contrario. A tendencia é xusta contraria, porque, insisto, cada 2 meses que pasa, tárdase un mes máis en poñer a vista. E non se trata que se tarde en poñer a vista, porque isto tamén leva consigo o atasco existente en que logo pasen outros meses hasta que saia a sentencia. É certo que eu non falei dos despedimentos cando falaba dos 2 anos e un mes, Son reclamacións de cantidade, temas de incapacidades, etc., que son graves abondo, non son cousas suaves. Os despedimentos, teóricamente, van un pouco antes, pero puxen aquí un caso concreto. 16 meses, e falta ainda o recurso ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. 16 meses dun despedimento que saliu nulo, que ten que incorporarla ao seu posto de traballo. É un tema gravísimo que, insisto, que non vai ser para nada conxuntural. Teñen neste momento falo de días, ora xa aumentaría, cada un dos 3 xulgados 500 casos sin ver, acumulados aínda sin ver en sala. É dicir, isto é algo totalmente inabordable. E logo eu sigo me queixando porque os outras xurisdiccións co mesmo módulo de entrada si se reforzan e, sin embargo, o xulgado social non. Por que o Partido Xudicial de Ourense, si se creou un cuarto xulgado con 20.000 persoas menos activas, en Lugo non se crea? Ese é realmente o meollo da cuestión. Que se soluciona con unha persoa de apoio? Clarísimamente, vaise axudar a solucionar. Pero, bueno, eu creo que temos que insistir en que se cree ese cuarto xulgado e, mentras tanto, que manden alguén para reforzar o traballo das 3 xuízas, ademais, que son 3 mulleres neste momento, que hai no xulgado do social. En todo caso, se é que se vai aprobar por unanimidade, pois nada, agradecerlle a todos os grupos esa unanimidade. Espero que se enteren, non teñen que enterarse e realmente nos manden un pouco de axuda para o xulgado do social de Lugo. 3 minutos o diputado Nova Escrito. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, gracias. Moi brevemente, simplemente indicar que xa non é unha cuestión política, senón que enténdese que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que como a máis alto tribunal na xurisdicción galega, pois debe ser o que entende da cuestión e o que faga as propostas máis obxectivas, pero dicir que nin sequera na memoria do ano 2015 que fixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza para pasarlle ao Consello Xeral do Poder Xudicial non recollía como órgano de necesaria creación un novo xulgado do social en Lugo. Polo tanto,
xa non depende do que nos pidamos, é dicir, é o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, polo tanto, isto quere decir que se pode solucionar coa medida de reforzo, é dicir, con dotar o xulgado social de Lugo dun xuíz de reforzo que, a fin de contas, era o que nosotros propoñemos e, polo tanto, como dicimos, agradecemos a admisión da emenda. Nada máis, e moitas gracias. 3 minutos. Moi brevemente, porque creo que está suficientemente debatido. Unha aclaración, se non é unha cuestión política, non sei para que queremos un Ministerio de Xusticia. Aquí hai cuestións que nada teñen que ver coa política, pois non sei entonces que é o que facemos os políticos, non podemos tomar decisións. O Ministerio de Xusticia non pode impulsar a creación de un novo xulgado, se non pode dotar de infraestructuras de recursos humanos e materiais aos xulgados, etc., pois non sei quen ten que facelo. Terán que facelo os propios demandantes con aportacións voluntarias ou con captacións de fondos ou ofrecendo o seu traballo voluntario se teñen a formación suficiente na materia. De verdade, eu creo que é un problema político ao que hai que dar solución desde as instancias políticas competentes na materia, neste caso o Ministerio e os poderes oportunos para solucionar esta situación que non é coyuntural, é unha situación tendente a manterse ou tendente a medrar e que hai que tamén, dende o plano político, abordar o problema que temos na raíz, que é o que fai que non fluya a savia con normalidade cara ao resto do árbol. Sexamos valentes e fagamos unha regulación que clarifique o escenario das relacións entre traballadores e empleadores, porque nesta situación perden os dous, porque cando hai unha demanda hai dous que teñen un punto de vista diferente e os dous pasan 2 anos ou 1 ano e pico ou moito tempo sin saber cal é a razón. En moitos casos, probablemente, calquera dos dous non queiran facer unha lesión ou un daño a outra parte, senón que simplemente defenden unha postura que é a que consideran acertada e non poden definilo precisamente por esa falta de recursos que permita dar solucións a problemas moi importantes dos nosos veciños e veciñas, porque unha persoa que está 2 anos ou 1 ano e pico ou 3 meses ou 15 días, dá igual, esperando a saber se ten dereito a cobrar o seu salario ou non, está esperando moito tempo, porque está claro que ou ten dereito ou non o ten, pero o que non pode é estar agardando continuamente a que se solucione esa situación. Unha persoa que discute se ten dereito a un permiso para atender a un familiar enfermo, de nada lle vale que un xuez lle diga que si que ten dereito a atender ese permiso, que ten dereito a atender a esa persoa enferma desde que esa persona non está ou xa sanou. Esa é unha situación que hai que resolver. Pero, sobre todo, eu creo que desaparecería o matiz de coyuntural se somos capaces de ir a raíz do problema que está boa parte dela en esa reforma laboral da que eu non coñezo a ninguén que dixera que se beneficiara dela aínda da parte dos traballadores, da outra parte, sí. Un minuto para rematar. Nada, non o necesito. De feito, non iba a usar, pero non podo evitar comentar o último comentario, vai a redundancia do señor Valado, non é contra el, pero cando dice que non recolle a memoria do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia o problema do atasco no xulgado social de Lugo, indica perfectamente a sensibilidade que teñen eses tribunais cara aos problemas da xente real, da xente de verdade, da xente da rúa. É dicir, iso explica esa falta de sensibilidade que hai en certas élites judiciais, explica perfectamente logo algunhas sentencias, auténticas barbaridades que vemos escritas por aí en negro sobre blanco. Non? É un exemplo moi bon, que non recolla o problema, nin siquiera ninguna medida de solución ao problema, indica perfectamente a sensibilidade e o coñecemento que teñen dos problemas da xente real. Simplemente unha puntualización, non é que non recolle o problema, si recolle o problema, o que non recolle é a necesidade de creación dun novo xulgado do social, pero si recolle o problema. Efectivamente, son conscientes do colapso. Bueno, pasamos. Ben. 13º punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para garantir o suministro eléctrico ás persoas sen recursos.
6 minutos o voceiro do BNG. Ben, esta proposta que traemos hoxe aquí, tendente a garantir o suministro eléctrico ás persoas sen recursos, non se nos escapa que está no día a día vendo casos dramáticos, non? E o debate ese do coste da electricidade e o comportamento tamén das compañías de suministro eléctrico ante situacións críticas, pois, desde logo que aínda agrava máis este problema. E aquí en Galicia hai datos tamén moi preocupantes, porque en Galiza a taxa de risco de pobreza medrou nun só ano 4 puntos, situándose no 19,5% no 2015. Hai miles de persoas en risco de exclusión social ou pobreza, porque, ademais dos recortes, do copagamento nos servicios públicos, de moitas restriccións no acceso á sanidade, na redución de prestacións por desemprego, na futura eliminación de servicios que presten os concellos coa reforma da Lei de Administración Local, as reformas que afectarán aos subsidios por desempleo, que afectarán as pensións, a eso hai que engadirlle efectivamente o encarecemento da enerxía, sexa o gas ou sexa a electricidade. E isto, unido, como dicía antes, ao desemprego, a falta de recursos económicos, provoca unhas consecuencias devastadoras, máis víctimas da política de desamparo que desenvolven os gobernos do Partido Popular tanto no Estado como na Xunta contra a cidadanía. Todo iso provoca que cada vez máis persoas queden sen prestación, sen emprego ou sen poder pagar servizos básicos como a luz ou o gas. En consonancia con todo isto, outro dos factores de vulnerabilidade para moitas familias galegas é o suministro eléctrico, como dicíamos antes, ás súas vivendas. Isto agrávase no caso de que se poidan producir cortes de suministro a fogares sin recursos, máxime aquí en Galicia, onde temos unha climatoloxía adversa. Há exemplos de outros países europeos, como a Francia, que limita no inverno os cortes de suministro a familias en recurso, ou a Alemanha, que paga a calefacción e aluguer a persoas en paro de longa duración. E hai exemplos máis cerca de concellos con sensibilidade, como o Concello de Muras, que o mencionou antes o señor Armesto na súa intervención, pois o Concello de Muras é coñecido polas medidas sociales que aplica a respecto do recibo da luz. Debe ser o único concello en Galiza. É un concello gobernado polo BNG e, polo menos, onde gobernamos practicamos co exemplo, sobre todo tendo en conta que Galiza é excedentaria na produción de enerxía eléctrica e, como decimos sempre, non recibe ningún beneficio despois de soportar os costes medioambientais. Paga igual un galego ou unha galega o mismo precio de luz que pode pagar alguén nas Illas Canarias, nas Illas Baleares ou no sur do Estado, tendo en conta que aí, ademais, hai o coste de transporte desa enerxía. O que propoñemos na moción, os puntos de acordo, é instar a Xunta a realizar as modificacións legislativas necesarias para garantir o suministro enerxético ás familias que estean en situación de pobreza, e, entre tanto, adopte medidas prácticas para evitar as dramáticas consecuencias desta problemática nos fogares galegos máis desfavorecidos, instar tamén ao Goberno do Estado a regular a prohibición taxativa de corte de suministro unilateral por parte das empresas suministradoras de servizos esenciais, particularmente os de enerxía, ás familias, precisándose, en todo caso, a autorización da Administración competente para evitar os cortes a persoas e familias sen recursos. E, por último, solicitar tamén do Goberno do Estado que permita a creación dunha tarifa eléctrica galega que, atendendo á condición de Galiza como excedentaria na produción de electricidade, posibilite unhas menores tarifas tanto para o consumo doméstico como para as empresas. 6 minutos o vocero do PSOE. Adianto en relación a esta moción presentada por o Bloque o noso voto favorable. En termos xerais, os acordos e os puntos plantexados son correctos, están acordes cunha tráxica situación
estamos a vivir neste país, non? Sobre todo no que atingue os dereitos das persoas, non? Compre lembrar que os socialistas levamos moitos anos loitando pola defensa dos intereses daqueles que máis o necesitan. Sen ir máis lonxe, o noso partido rexistrou recentemente no Congreso unha proposición non de lei coa que quere garantir unha suministración eléctrica que non poida ser interrompida en ningún caso por ningunha empresa comercializadora e así, de alguna maneira, paliar estes efectos da pobreza enerxética, tanto en España como en Galicia. A pobreza enerxética é un verdadeiro drama que afecta a 5 millóns de persoas no noso país e que segue sumando mortes prematuras como consecuencia dos cortes das comercializadoras por falta de pagamento, como tristemente vimos na prensa hai uns días. O pasado ano producíronse en España 650.000 cortes de suministración eléctrica, en moitos casos a persoas ou familias sen recursos, o que pon de manifesto a falta dun protocolo que estableza os motivos da falta de pagamento de maneira individual e que regule de alguna maneira mellor esa cuestión. Neste sentido, os socialistas defendemos que con carácter de urxencia sexa regulada a pobreza enerxética. Compre lembrar, ademais, que se trata dun dereito que ven recollido nunha directiva da Unión Europea de 2009 e abogamos por establecer un servicio mínimo de subsistencia en coordinación cos servicios sociais das administracións que teñen competencia na materia. Este servizo non poderá ser interrompido, como xa dicía, en ningún caso polas empresas comercializadoras. Hoxe hai moitas familias que non teñen recursos económicos e o Goberno do Estado e das comunidades autónomas teñen que garantir que non pode haber pobreza enerxética. Ademais, para concluir esta primeira intervención, tamén creo que é necesario engadir que non debemos esquecer a necesidade de abordar unha política de transición enerxética que se oriente cara a un novo modelo que teña como prioridade a rehabilitación e a eficiencia enerxética dos edificios, fomentar o autoconsumo de enerxía eléctrica e impulsar o sector das enerxías renovables. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bo día. Moitas gracias, señor presidente. Señor Veiga, si ben estamos de acordo co fondo da súa iniciativa, co obxectivo final da mesma, que é garantir o suministro eléctrico ás persoas sen recursos, sin duda as persoas que máis apoio necesitan, non estamos tanto de acordo coa forma que vostede plantexa, porque si ben no primeiro punto pide a modificacións legislativas ou adoptar medidas prácticas para evitar estas dramáticas consecuencias que xa se están, ademais, e adianto se están xa abordando. O segundo punto, aparte de que non o entendo porque me parece contradictorio, mentras pide a prohibición taxativa de corte de suministro unilateral, que non é unilateral, precisando sempre a autorización da administración competente. Non sei se dá conta da dificultade de xestión que ese punto plantexa. E xa por último, que sí que xa non lle podemos aceptar de ninguna maneira por insolidario e, ademais, por separatista, que é a filosofía que está a plantexar e que plantexa continuamente o Bloque Nacionalista Galego, é o último punto, coa creación dunha tarifa eléctrica galega. O sea, de repente nos vamos a ir a ter unha tarifa propia e, bueno, non me extraña que en Muras o Goberno BNG, porque xa se ve tamén, bueno, as políticas de separación que fan, non? Mire, é certo que Galicia é unha gran potencia productora, ademais, de excedencia, excedentaria, de enerxía eléctrica, pero tamén é certo, e hai que recoñecer, que esa capacidade productora implica importantes beneficios para a nosa comunidade autónoma, como son máis de 30.000 empregos directos e indirectos dos que nos beneficiamos os galegos e as galegas, a xeración dun 5% de PIB galego, así como instrumentos que repercuten positivamente na nosa comunidade, como son o canon eólico, ou o canon hidráulico ou a ecotaxa, por non falar dos impostos municipais como o IBI, ás centrais eléctricas, aos embalses ou ás presas, que impostos que, como ben sabe, revirten na vida dos nosos veciños.
A certo é que non deixa de sorprender que falen de pobreza enerxética os que xeraron esta situación. E aí vamos a ir ás causas, como decía o señor Santos, e non só ás consecuencias, que tamén. Pero esqueceu no seu discurso falar da orixe real desta situación, cando apoiaban, cando aplaudían iniciativas ou accións de gobernos que permitiron chegar a onde chegamos, a un déficit de tarifa de 26.000 millóns de euros, así como a un incremento do 104% do precio do recibo. Aí onde estaba o BNG cando no 2006 se producían cortes de suministro, onde estaban os socialistas mirando polas persoas. Mire, aí non decían nin facían nada. Por isto pasaba o que pasou e obviando eses erros do pasado, agora toca corrixir estes erros que perxudican e perxudicaron aos galegos e as galegas. Moitos fogares con escasos recursos e con dificultade para o pago dos recibos de suministro. Por iso é preciso aplicar unha serie de medidas que corrixan esas consecuencias para paliar estas casuísticas que garantan o suministro nos fogares en situación de risco. Conscientes destas situacións, estas medidas, non só da pobreza enerxética, sino do empobrecemento en xeral do que falaba vostede ao principio da súa exposición, pois a Xunta de Galicia, de man tamén da FEGAM e da Rede Galega de Loita contra a Pobreza, está traballando na Xenda Social Única que ten diferentes medidas para a inclusión, entre as que están tamén para loitar contra a pobreza enerxética, que é o tema que hoxe nos ocupa, o tique eléctrico, como ben coñece, que ven a sumarse aos beneficios do bono social estatal e que supón un aforro de ata o 50% no recibo das familias con menos recursos, así como acordos para solucións de pago personalizados para que as familias con menor facilidade, para que non se lles corte ese suministro, así como axudas sociais para evitar ese corte de suministro mediante convenios coas eléctricas para, antes de proceder ao corte, que informen á Xunta de Galicia e esta poida evitar que eso se produza. Contémplase tamén, a maiores, a defensa dos consumidores, onde destaca un importante incremento dos expedientes sancionadores resoltos a favor dos consumidores. Pero, ademais de axudar a resolver esas consecuencias, a Xunta de Galicia traballa tamén en medidas que van a poñer solución á raíz, á causa desta situación, a corrección de erros para que foi necesaria unha nova planificación que nos permitiu pasar dun déficit a un superávit no sistema enerxético e que favoreceu a reducción de custes na tarifa. Unha planificación na que por primeira vez na historia as centrais eléctricas teñen que pagar impostos. Unha planificación coa que se conseguiu que se devolvera diñeiro aos consumidores na factura eléctrica. Unha planificación que aborda un compromiso real de aforro e de eficiencia con unha inversión de 260 millóns de euros, a diferencia do goberno anterior, que se circunscribía a regalar bombillas para aforrar enerxía e suxirir aos ministros e aos deputados que fosen sen gravata. E, ademais desas medidas e de axudas, hai que decir que a lei tamén contempla bases de protección ao consumidor e que se están a desenvolver os regulamentos que van a desarrollarse neste sentido. Polo tanto, para o Partido Popular está claro que a lei do sector eléctrico, o seu desenvolvemento regulamentario que se está a empezar a facer e a tramitar, o fin do déficit da tarifa, como lle decía, e os plans de aforro enerxético e de eficiencia son os alicerces básicos para acabar coa pobreza enerxética. Estamos con medidas para correxir as consecuencias, pero tamén con medidas para ir á raíz do problema. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos, Benega. Despréndese da súa intervención, que parece non ser proclives a apoiar esta moción tal cual a plantexamos.
E sí que plantexamos o tema da tarifa eléctrica. Non podía ser de outro xeito. E, desde logo, ainda que houbera unha emenda de sustitución... Saltei ao diputado non escrito. Bueno, perdón. Si queres intervir agora ou xa despois. Decíalle que, ainda que houbera unha sustitución, unha emenda de sustitución a respecto da tarifa eléctrica, desde logo que non a íbamos a aceptar. Non sei se é que forma parte do noso ADN, ao mellor somos separatistas, por eso. Pero, bueno, non sei se os seus compañeros do Partido Popular de Barreiro son separatistas, porque apoiáronnos a moción no pleno que tivemos antes, ás 7:30 da tarde, tal cual estaba, non? Quero dicir que o Partido Popular tamén anda bastante perdido, como podemos ver noutros casos, non? Donde aí ao lado no Concello se votaba a favor dunha cousa e aquí se votaba en contra, como foi o tema do xulgado da violencia de xénero, non? Pero nos vamos a desviar do tema. Non nos vamos a desviar do tema central, que é a necesidade de que un país como a Galiza, excedentario en produción de enerxía, faiga valer o seu poder, faiga valer os seus recursos onde tiña que facelos. Desde logo que a tarifa eléctrica non é ser separatista. Non é ser separatista. Non se rompe España. Teñan tranquilos que, de momento, non se rompe España, se ese é o gran problema do Partido Popular, porque Galicia tiña unha tarifa eléctrica propia, do mesmo xeito que o País Vasco, Euskadi, pois conseguiu unha reducción dun 30% na negociación precisamente da legislación eléctrica. E, desde logo, que o Bloque Nacionalista Galego vai seguir afundando neso, vai seguir abundando neso. E a orixe do problema, onde está? Pois non está no que votou un día ou deixou de votar o BNG, porque sempre parece que a culpa era de 2 diputados do BNG. Que poder debía ter o BNG entre 350 diputados, 2 diputados. Todo o malo que pasaba, según o Partido Popular, sempre era polo que votaba, que se a época de Zapatero, que se a época de non sei que. Mire, ese argumento non lle lo cree naide. O problema foi a liberalización do sector enerxético, que vostedes alegremente pois se subiron a ela, porque nós, en relación coas compañías eléctricas, non temos ninguna, nada máis que cando pagamos o recibo, os señan de Vegasa e os que señan de Fenosa, pero o Partido Popular sabemos que ten outras relacións, pero moi potentes co sector enerxético. Ese é o problema do Partido Popular. Pero que lle faigan a vostedes defender algo en contra dos intereses dos veciños e das veciñas da provincia de Lugo e de toda Galiza, desde logo que non é entendible, porque o problema é moi serio. E hai outro tema, pobreza enerxética. Non sei quen acuñou ese termo. É pobreza, simplemente, é pobreza. Non o disfracemos, é pobreza. Os índices de pobreza neste país aumentan, no Estado aumentan. Desde que está gobernando o Partido Popular, en Galiza aumentan. Despois da época de recortes que sigue, e parece que vai seguir do Partido Popular. Esa é a realidade. 3 minutos, o voceiro do PSOE. De maneira breve, 2 puntualizacións. A señora Mari Teijeiro, que o ministro Osorio fixo tamén que ata tuvo que renunciar a un posto do Banco Mundial porque o Partido Popular non sabía onde colocalo na xestión enerxética deste país. Ademais, hai que dicir outra cousa que creo que tamén é interesante salientar. Non me extraña que o Partido Popular lle interese desviar o tema e a atención, porque realmente aquí se está a falar das persoas. E nos imos máis aló, non? Falamos dese cumprimento exhaustivo xa non da tregua invernal, que é o que obriga Europa, sino que pedimos que os cortes de suministración non se produzan en ningún mes do ano a esas persoas sin recursos. A pobreza enerxética causa alrededor de 7.200 mortes o ano en España. É, por tanto, un drama coñecido, pero a pesar da súa gravidade, non se están a tomar medidas reais, non? E creo que tamén hai que falar de medidas reais, de como podemos solucionarlle esas persoas que desgraciadamente sufren esa pobreza, non? Pois, por exemplo, prohibindo por lei o corte da luz a familias en recursos, tamén que exixir o corte dos abusos tarifarios que se producen habitualmente, non? Sobre todo os consumidores domésticos.
Ademais, tamén creo que se podería desenvolver unha tarifa social para as familias con baixos niveis de renda sufragada polas propias eléctricas. Creo que podería ser unha medida real a adoptar, non? Ademais, tamén hai que incidir noutra cousa, que é no aspecto do bono social do que tanto se presume. Ao final non deixa de ser unha mera medida cosmética de maquillaxe que deixou fora as 2/3 partes das persoas afectadas. E, ademais, desgraciadamente, nalgúns casos se está a subvencionar fogares con rendas máis altas do que debera. En definitiva, eu creo que son medidas pensadas por e para a xente e aí nos debemos de circunscribir. Tamén me parece moi interesante o que apuntaba o Partido Popular en relación á aplicación de medidas de eficiencia enerxética, pero, bueno, aquí a Deputación de Lugo aplica medidas de eficiencia enerxética de maneira independente sin axuda de outras administracións. Agardamos que o Ministerio acorde a Deputación de Lugo para poñer en marcha as medidas de eficiencia enerxéticas que repercutan no beneficio dos concellos e, por ende, de todos os cidadáns da provincia de Lugo. 3 minutos o Partido Popular. Sí, moitas gracias. Ben, fala vostede de ter en conta os intereses dos veciños da provincia e que se non aprobamos esta moción non os estamos tendo en conta. Eu, lle podería decir tamén cando vostedes non teñen en conta os intereses dos veciños e das veciñas da provincia. Sin ir máis lexo, na moción que presentábamos anteriormente, instándoos a aprobar un plan de axuda dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes para o financiamento de gastos non finalistas, nos que poderían estar incluídos as axudas de emerxencia social que os concellos, coas que os concellos apoian aos veciños que teñen unha maior necesidade ou que teñen menos acceso aos recursos. Mire, a loita contra a pobreza é unha responsabilidade de todos. Non é só da Xunta de Galicia neste caso, é unha responsabilidade que debe ser compartida polas distintas administracións, ademais está sendo tamén compartida polas entidades sociais que xogan un papel importante no apoio ás familias e que están a asumir estas accións dunha maneira responsable. Nosoutros vamos a votarlle en contra da súa iniciativa non porque non teñamos sensibilidade e non porque non estemos a traballar para solucionar ese problema do que estamos falando da deficiencia de recursos para ter enerxía, senón porque entendemos que hai outra forma de facelo e porque, ademais, a súa iniciativa carece de solidaridade interterritorial. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito que solte antes. Pidolle desculpas. Non quere. Pois un minuto para rematar o BNG. Bueno, pois para lamentar que o Partido Popular non se sume a esta proposta en aras de que somos insolidarios territoriais ou algo así, que non o entendín moi ben. Pero, bueno, recordarlle tamén, e dígolle a vostede, porque traballa no ámbito social, é unha profesional do ámbito social, foi a mesma argumentación que usei no pleno de ontes diante do alcalde de Barreiros, aunque ao final votaron todos a favor, porque salía coa argumentación de esas axudas, esas esmolas, é que aquí xa sacamos unha línea e nai debeu a solicitarnos. Non, é que o benestar social é unha cousa, o benestar é unha cousa e a caridade é outra. Nosotros traballamos pola xusticia social, polo benestar social e non pola caridade, que é na que está instalado o Partido Popular. Sí, porque aí sí que coincide na mesma argumentación que fixo antes o Partido Popular de Barreiros, aunque o Partido Popular de Barreiros reflexionou e votou a favor. Foi unánime de todos os grupos, do PSOE, do BNG e do Partido Popular. Mágoa que hoxe non fora aquí, pero cada un coas súas responsabilidades. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a moción. Asunto número 14.
moción do señor deputado non adscrito en relación coas técnicas utilizadas para a recuperación de terreos queimados. 6 minutos. Gracias, señor presidente. En aras da hora e do tema, simplemente a ver se podo utilizar menos tempo. Aquí, basicamente, o que trata este grupo é de que se coñeza a situación que está a crear unha práctica que se coñeceu aquí ou se diseñou no ano 2006 e que a partir de 2010 se ven utilizando en distintos terreos queimados. Todos sabemos os problemas medioambientais que crea estes terrenos e o que trata de ser unha chamada de atención tamén que nace da preocupación da xente do medio rural pola invasión ou pola aparición de especies foráneas que están a crear unha gran contaminación que se convirten en plaga, como pode pasar incluso coa xoaxe, ou borraxa, ou técnicamente hecho un plantagine que está a invadir todos os praos e as praderías de Galicia con unha plaga bastante difícil de combatir porque, aparte de competir co cultivo, pois tamén invaden os ecosistemas, obligan ao uso da agroquímica e, en general, pois, o que producen son grandes pérdidas ao medio rural. Esta técnica que de repartición de palla sobre terreo queimado está incluso a ser estudiado, que a información que eu teño, polo Centro de Investigacións Forestais de Lourizán e o Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia, co cual non deixa de ser un tema experimental, e o que se trata, basicamente, de que se hai que utilizar esta técnica boa, como pode ser outra calquera, de loita contra a erosión dos terreos queimados, pois, cos informes científicos e na súa utilización haxa constancia clara de que non crean un problema ou un proceso maior. A palla que se está a utilizar ven basicamente de Castilla e entón isto fai que con elas aparezcan unha cantidad de especies que non son autóctonas daqui, que colonizan e invaden os terreos que antes tiñan especies endémicas, como acaba de indicar unha diputada amablemente, en vez de endóxenas, e o que busco eu é que se trate de ter palla autóctona que non cree esos problemas, co cual o que se pide é que esa palla se poda producir e fabricar, pero producir, xa sea con axuda da Administración ou non, na propia comunidade autónoma, co cual estamos axudando non só a que esas especies nosas non se vexan invadidas, sino tamén a crear recursos e medios que permitan que o medio rural sobreviva e que incluso en algúns casos tamén pode permitir, no caso de Piornedo, que a palla para teitar as pallozas, vimos que tuvemos que recurrir a elementos de fora. E que esas actuacións xa as que se fixeron e que, repito, os habitantes do medio rural están poñendo a voz de alarma porque están invadindo os seus campos e os seus montes, se controlen e se fagan por medio da Xunta de Galicia. Aquí preséntanse emendas por parte do Grupo Popular e do Grupo Socialista. Eu creo que a emenda, eu non teño inconveniente en asumir as dúas, porque, repito, é unha chamada de atención que se estudie, que se mire, que se teñan en conta as técnicas antes de utilizalas de forma masiva, e se a do Partido Popular tamén é de engádega, admitirías todas, e non admitiría ninguna, porque a filosofía deste grupo, como xa expliquei, en principio de que as súas mocións se manteñen e se conserven co espírito que arredatou. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos, Partido Popular. Sí, bons días, señor presidente, señoras diputadas e señores diputados. No pladiga dentro do plan de detención, disuasión, investigación e medidas correctoras contemplan as actuacións inmediatas a realizar os incendios. Estableces un protocolo de actuación no cal se desenvolven as seguintes etapas e actividades. Preplanificación, recopilación da maior cantidade de información sobre o territorio afectado polo incendio, realización dunha primeira estimación das áreas potencialmente máis vulnerables ao lume, dende o punto de vista do solo e da vegetación, e dispoñer dunha primeira avaliación doutros recursos potencialmente amenazados, diferentes ao solo, tanto dentro como fora da área queimada.
Nesta etapa, a estimación das áreas potencialmente máis vulnerables realizarase durante a propia campaña de incendios por parte do personal técnico e da Gardería Forestal de Distritos Forestais e dos servicios provinciais. É fundamental contar con información coa maior celeridade posible, co fin de poder realizar os traballos de campo e as tarefas de rehabilitación de ser necesarias antes de que cheguen as chuvias do outono. Avaliación e cartografiado da severidade do lume. Realización dunha análise detallada da severidade do lume en base a indicadores de cambio na coberta orgánica e no solo superficial, mineral. A avaliación da severidade cartográfica nun SIPS. Estimación do risco erosivo hidrolóxico. Valoración da posibilidade de que existan perdas de solo ou aumentos da escorrentía superficial nas ladeiras dentro da área queimada ou incrementos de caudal nos cursos de auga que discurren polas áreas incendiadas. Valoración dos bens e recursos amenazados. Valoración de todos aqueles bens e recursos que poden verse amenazados polos procesos erosivos e hidrolóxicos subsiguientes ao incendio. Priorización das zonas de actuación. Establecemento dunha serie de prioridades de actuación nas superficies incendiadas en base a factores moduladores. Selección e aplicación dos tratamentos de estabilización do solo e xestión inmediata pos-incendio do arborado queimado, selección das clases de tratamento a aplicar nas ladeiras e cauces afectados polo incendio forestal. Toma de decisión sobre a xestión do arborado queimado e execución das actuacións programadas. Monitorización dos tratamentos, recopilación e tratamento de información que permita avaliar a adecuación e a efectividade dos tratamentos e optimizar as súas futuras aplicacións. Estas actuacións están establecidas científicamente na guía para a planificación de accións urxentes contra a erosión e áreas forestais queimadas. Entón, eu quero dicir con isto que hai un protocolo establecido pola Xunta. En base a eso, nosotros presentamos esa emenda que nos presentábamos de sustitución, pero a poderíamos aceptar como de engádega, e que creemos que se están facendo uns estudos científicos por parte da Xunta, que se está actuando correctamente e que, polo tanto, nosotros o que presentábamos na emenda é instar a Xunta de Galicia a continuar desenvolvendo actuacións de control dos riscos hidrolóxicos erosivos asociados aos incendios forestais deste verán e así dos siguientes, se se dá o caso, que seguramente se dará, así como líneas de axuda para paliar os danos causados polos mesmos e para fomentar os investimentos no sector forestal. Entón, nosotros creemos que a actuación que se está facendo por parte da Xunta de Galicia é correcta e, sobre todo, é estudiada científicamente. Entón, nos parece que esa é a actuación correcta e é na línea que lle pedimos á Xunta de Galicia o que nós creemos que se lle debe pedir que siga traballando. 6 minutos, o vocero do PSOE. Gracias, señor presidente. Me gustaría empezar con unha frase, me gusta, pero non me gusta. En primer lugar, quero contestarlle ao señor Martínez e felicitalo porque é unha moción que me gusta. É unha moción que me gusta, pero creo que ven a estropear, e me extraña moito que el reconocera a emenda que presenta o Partido Popular, sobre todo por unha frase. Señora Candia, continuar. Continuar, que se non fixeron nunca nada nos montes. Créamo. Se agora levo a Fonsagrada, nun incendio que houve hai 3 anos, están os paquetes no camiño de palla sin estender. Hai unha zona que é privilegiada para sembrar un pouco trigo, unhas aveas, un centeo, donde sabemos que se entretén o xabaril, pode haber un coello ou pode haber, sobre todo, as perdices. E donde é difícil acceso, e cada incendio é un mundo. É dicir, donde hai bosque, pois habrá que plantar os carballos e promocionar os carballos, os castaños ou o que sean. Por eso, me basei en esa emenda ao señor Martínez, o cual lle iba a apoiar a súa emenda, vai a súa moción, porque me parece que a profundicei un pouco. Pero cando vexo a do Partido Popular continuar, isto sí que me sacou de cicio, por eso me gusta, non me gusta.
É dicir, o de continuar con que? Se non se fixo nada na transformación dos montes. Se o único que se fixo foi sacar un decreto que non se pode cazar, que non poden pastar, xa non hai cabras ni... Claro, é dicir, non se pode cazar nos queimados hasta que pase 3 anos. Mire, o primeiro que hai que facer é recuperar os montes. Os incendios non nos parará naide, non o sei. Ojalá non soubera. Pero unha vez que os hai que tratar os montes, os nosos bosques. E hai que eliminar, home, dicía o señor Martínez, non vos dais cuenta a plaga que se lle mete aos montes de malas ervas, porque temos a desgracia que de Castilla recibimos moita palla, moita alfalfa, pero que ven cargada de malas ervas. Os montes entendemos que están vírgenes, porque eu cando vou veixo toxos, ou uces, ou un carballo, ou un pino, ou un árbol, pero non vexo malas ervas, salvo as que teñen daqui, que se acordan hasta os nosos cavadores, os máis antigos do lugar, o resto non había. Pois promocionemos e fagamos uns acotados e plantemos trigo e non sirve para as perdices e non sirve. E con eso prohibimos ou privamos de caixa erosión. Non dai máis pendiente? Pois nunhas zonas haberá que facelo manualmente, noutras con máquinas. Hai máquinas hoy para poder chegar a todos os accesos. E algo que quixen incorporar. Vale? Así que, polo tanto, o de continuar, eso, sinceramente, digo non. Non. Moitas gracias. 3 minutos, diputado no escrito. Salte, perdón. Dada a hora que non o temos en conta, os despistes que poida haber depois das máquinas de 9 da mañá. Nada, dicir que vamos votar a favor con ou sin emendas, un pouco na mesma argumentación que se dixo antes. Este tipo de mocións sirven para poñer un problema encima da mesa. Somos conscientes de que a Xunta importa un comino aquí que o instemos ou aprobemos, o que aprobemos vai ser igual, vai facer o que lle dé a gana exactamente igual, pero cando menos poñemos encima da mesa este problema que se coñeza e que se empeza a falar del, porque é certo que é un problema completamente descoñecido e convén empezar a tratalo. Nós vamos votar a favor e nada máis. Gracias, señor presidente. Non máis se falta constatado pois que todos estamos de acordo no fondo da cuestión e da preocupación que nos afecta, que é a reforestación e o arreglo daquelas zonas queimadas e evitar a erosión, respetar e agradecer as coincidencias e as aportacións dos grupos, e pola miña parte nada máis. Moitas gracias. 3 minutos. Sí. Nosotros non podemos estar de acordo en que a Xunta de Galicia non fai nada no tratamento dos incendios. Eso, para mí, non é certo para nada. Evidentemente, é un tema complicado, complexo, e, además, por desgracia, en Galicia hai moitos incendios, demasiados incendios. Pero a Xunta de Galicia acaba de aprobar recentemente unha lei de montes, ten un dispositivo contra incendios espectacular. Eu creo que é pionero en España, dos millores que se poden ver, e o traballo feito pola Xunta nese aspecto eu creo que é extraordinario. Pero, evidentemente, desde logo, eu creo que neses temas hai que traballar con un certo rigor científico. E entón, os estudios que están facendo e o que están traballando en esa dirección, pois nos parece que é o que hai que facer para que precisamente nos montes non haxa despois problemas, non generen máis problemas dos que generan os propios incendios, que xa son bastantes problemas e que, insisto, eu creo que hai que deixalo claro, a Xunta de Galicia sí que actúa dunha maneira extraordinaria, poñendo medios a disposición e con personal técnico para control, prevención e extinción deses incendios, que é unha das lacras importantes que temos nos montes de Galicia. Moitas gracias. 3 minutos. Non teño máis nada que dicir. Pasemos. 3 minutos BNG. Pasamos a votación a unanimidade. Acepta as enmendas. A unanimidade? Ou votamos? Non sei. A unanimidade, vale. Como non dicías nada, pois... Ben, 15º punto. Señor presidente, hai unha proposta de declaración de urxencia.
hecho que debería ser ahora antes la parte de control y fiscalización. Entón, pasamos a votar a urgencia, non? En este punto hai unha proposta da Presidencia relativa ao convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Lugo e o Concello de Becerreá para a execución do fin común consistente na demolición da edificación do antigo fogar de escola e construcción e xestión dun centro de día e residencial comarcal de Becerreá. O ser elevado ao pleno por la vía de urxencia conleva que primeiro hai que declarar a urxencia se se considera oportuno e de declararse despois entraría no fondo da cuestión. Polo tal, en este punto corresponde motivar a urxencia, que é o que procedo a facer agora. O Pleno da Deputación Provincial, na sesión celebrada o 27 de setembro, aprobou un expediente de modificación de crédito con dotacións orzamentarias para facer fronte a diversas solicitudes de convenios de colaboración con concellos da provincia, entre eles este que agora se eleva ao Pleno. As tramitacións específicas de información pública e publicacións, unha vez aprobado definitivamente para a entrada en vigor daquelas modificacións, demorou a tramitación destes convenios de colaboración con diversos concellos ata este mes de novembro. En tanto en canto, a dotación orzamentaria depende da entrada en vigor daquela modificación de crédito. No convenio de referencia seguíronse trámites de elaboración similares a outros que se veñen tramitando, aprobando e asinando. Se ven, por parte da Alcaldía do Concello de Becerreá, se demanda que no convenio se efectúe unha previsión relativa á xestión e posta en funcionamento do centro de día e residencia. Esta presidencia entende, efectivamente, que os investimentos se lles debe dar utilidade e aproveitamento deben solicitarse ao fin para o que foron proxectados e que conleva que a residencia e centro de día se abra a uso das persoas que a necesiten. Estaba previsto que o convenio fose aprobado na Xunta de Goberno do 25 de novembro de 2016. Non obstante, posto que a referencia á xestión asumida pola Deputación Provincial conlevaría unha duración superior aos 4 anos, plantexas a cuestión da competencia plenaria. Por parte da Alcaldía do Concello de Becerreá, insístese na necesidade compartida de licitar canto antes tanto as obras de demolición como as de construción, dado o ambicioso programa temporal de execución para rematar as obras do 30 de abril de 2019 e abrir ao público o centro residencial antes do 30 de abril do ano 2020, configurados como prazos máximos. Non incorporar este asunto pola vía da urxencia neste pleno ordinario impediría, por un lado, licitar as obras de demolición neste exercicio económico debido á necesidade de aprobar o procedimento de contratación dispoñendo a apertura do procedimento de adxudicación. Existe, tal e como se dixo en diversas ocasións, mesmo neste mesmo salón de plenos, unha forte demanda social en Becerreá e comarca de Ancares para dotarse de equipamento social con maior celeridade e urxencia, sen máis demoras. Segundo o mapa galego de equipacións sociais da Xunta, Lugo conta con 2.500 prazas menos das que lle correspondería para atender os ratios de aceptabilidade ou de normalidade, tendo en conta o número de maiores de 60 anos que representa a terceira parte da poboación lucense. Lugo é, ademais, a provincia galega, despois de Ourense, co menor número de prazas públicas. No caso da comarca dos Ancares, aparte de enmendar un abandono histórico, o sureste da provincia de Lugo é a única zona sen residencias para maiores pública. E facer realidade as promesas dos distintos partidos políticos nos últimos 35 ou 40 anos e será, desde logo, unha inxección de futuro para a comarca e para Becerreá como cabeceira que asentará ali poboación e creará un número de postos de traballo importantes, aparte de dar unha cobertura eficaz á envellecida poboación da comarca. Neste centro residencial prevese a creación de 96 prazas, máis 5 de enfermería e 40 prazas de centro de día, segundo as autorizacións da Xunta de Galicia
de datas 21 de marzo e 23 de abril de 2013, respectivamente. A cuestión de fondo, ademais, é coñecida polos señores deputados, ao ser debatidos en diversas ocasións e mesmo con a aprobación do orzamento, posto que en previsión do Centro de Día e Residencias o topa no documento político anexo ás bases de execución do orzamento de 2016, indicando no seu apartado 10 pois diferentes acordos en torno a esta iniciativa. Polo tanto, a urxencia ben motivada, porque non se pode aprobar na Xunta de Goberno por ser competencia do Pleno a tratarse de un compromiso que vai máis aló dos 4 anos e, por outro lado, porque para poder inicialo con cargo aos fondos a disposición de crédito, a disponibilidade de crédito ou do orzamento do ano 2016, visto que hai que facerles os trámites de contratación que non se poden iniciar ata que este aprobado este modelo de convenio, pois estamos na data que estamos e queda o tempo que queda de ano para poder facelo. Votamos logo a urgencia. Perdón, eu quería xustificar o voto da urxencia, se é posible. En principio, dentro do BNG non vemos motivo para esta urxencia, porque se todo iso que acaba de dicir o señor vicepresidente é certo, que eu non poño en dúbida. Para nada, isto puidose facer unha semana antes e telo pola vía ordinaria. Parece-nos que é un tema de suficiente calado como para que fora as comisións informativas correspondentes, tuvera os informes técnicos axeitados, etc. E non darnos estes dous convenios agora, pois 5 minutos durante o pleno, non? Ni 5 minutos antes, siquiera. Durante o pleno non me parece a forma procedente de actuar. Eso non vai vincular o voto que vamos ter despois, pero en todo caso nos solicitamos que se trate pola vía ordinaria, que vaya como un punto de orden de día ao seguinte pleno. Posiblemente tuvera que vir xa hoxe, porque ademais o Goberno non ten límite para traer propostas e iniciativas, non é como as mocións que estamos limitados, non? Entón non vexo por que non se fixo isto fai unha semana e veu no orden de día ordinario. A parte é a propia filosofía das mocións de urxencia. Eu penso, eu así asumo, que as mocións de urxencia están pensadas para temas que, por causas sobrevidas, non puideron meterse ou introducirse antes da convocatoria do Pleno. E máis, se é certo que para as mocións de urxencia non se necesita ir ás comisións informativas, non sei hasta que punto unha cousa que realmente non se sostén a urxencia por ningún lado se pode aprobar sin que vaya ás comisións informativas e seña informada polos servicios correspondentes. É igual, nós non vamos recurrir nin nada deso, non vamos judicializar a vida política. A parte, insisto, que non condiciona que votemos en contra da urxencia, que se aproba a urxencia, xa veremos o que facemos despois no que é a propia moción en sí. En todo caso, non nos parece urxente esta moción, e igual que o fixemos con outras que se presentaron, que non eran urxentes para nada, pois neste caso vamos votar en contra da urxencia. Este grupo levou sendas, apoiou en repetidas ocasións que Becerrea contase con unha residencia. E incluso presentouse e apoiouse emendas aos orzamentos de Suplusa en xaneiro deste ano que estamos agora rematando. Dou só esas dúas referencias porque queda perfectamente claro que o tema da urxencia non obedece a nada diso, non? Obedece a outras razóns que creo que xa expliquei sobradamente en puntos anteriores. Dito iso, non tivemos tempo a ler o convenio, obviamente, porque, como decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, deunos 2 minutos antes de iniciar a sesión plenaria. E tamén, dito isto, se aquí non estivera entre nós o alcalde dese concello, obviamente non permitiríamos continuar a tramitación, pero quero pensar que hai moita máis información que nós non temos, pero que os veciños elixiron que quen represente en Becerreá seña un dos deputados que se encontra aquí entre nós, que neste momento pertence ao grupo non adscrito, e non me vou eu a poñer a cuestionar o que el se compromete. Ademais, entendo que este grupo sería incoherente se non facilitase que Becerreá tuvera residencia, porque foi un compromiso que o dixo alto claro. Non só este grupo, os nosos compañeiros do Partido Popular tamén en Becerreá votaron sempre a favor de que o seu concello tivera esa infraestructura. A partir de aí, creo que, dada a hora que é, dado a escenografía que fomos bebindo neste pleno, polo menos
faigo a mesma reflexión que fixen no seu momento e xustifico o voto a favor da urxencia cando me dirixín aos veciños de Portomarín e me dirixín aos veciños de Folgoso do Courel. Ahora diríxome aos veciños de Becerreá que, polo menos, situacións como esta, pois vailles permitir que se pague ou que se compense cunha débeda que entendo que tiña o Concello. O resto non se esforce máis nin en xustificar a urxencia nin en outras cousas, porque constantemente teñen que andar enmendando a maior donde dicen digo Diego, o que antes non se podía votar no pleno anterior porque non lle interesaba, agora levo 5 minutos antes e traen aquí a votación. A pesar diso, a pesar de todo ese escenario rocambolesco propio dunha película de ciencia ficción, os veciños de Becerreá merecen que facilitemos que teña residencia. Sí, simplemente incidir que as razóns parece ser en principio que son técnicas, non? A Comisión de Goberno non pode aprobalo, que aproba o Pleno. A argumentación que fixo figura no borrador deste convenio, na proposta, creo que é lógico e razonable, e aparte é lógico e razonable porque todos os grupos, incluído o Bloque Nacionalista Galego, foi desde que o ano 83 estamos luitando, intentando que Becerreá teña unha residencia. Eu que pido simplemente coherencia. Ahora hai posibilidad, como dixen antes, de que o gato cazo rato, e se cazo rato é que bon gato, entón eu estarlle poñendo impedimentos a un debate que leva 30 e pico de anos en Becerreá, a unha posibilidade real de que esa proposta e esa promesa de todos os partidos políticos se faga realidad, non o entendo, pero, cada un é esclavo das súas propostas, a partir de aí esperar que si se vota urgencia, que se poda debatir e que isto se faga unha realidade, que é o que queremos non só no Concello de Becerreá, sino en toda a comarca dos Ancares, porque o suroeste lugués é a única zona, se dividimos o mapa en hasta 9 zonas, non ten ninguna residencia pública e unha pequena privada que poda dar servicio a unha das zonas, por desgracia, máis envellecida con maior despoblamento da provincia de Lugo. Nada máis e gracias. Pasamos logo a votar a urgencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a urgencia. Ahora pasamos. Hai debate. Queren debate? Mais que debate, presidente, gustaríanos que nos explicasen o convenio. En eso, precisamente, consiste o desenvolvemento das sesións plenarias. Señora Candia, en acollidos á norma, cada un manifestar a súa posición sobre determinados asuntos. O convenio téñeno no seu poder e o convenio non ven a decir nada máis ni nada menos que as circunstancias na que se vai a desenvolver a participación económica e administrativa que vai ter cada unha das administracións involucradas en este proxecto. A Deputación e o Concello, a Xunta de Galicia sigue sen aparecer, por eso vostede non coñecía antes o convenio, senón seguro que lle tiñan filtrado. Pero non está, non se preocupe. Mire, a proposta de acordo sobre o asunto de fondo, agora que se declarou a urxencia, é a seguinte: aprobar o texto do convenio a suscribir entre a Deputación Provincial de Lugo e o Concello de Becerreá coa finalidade común de colaborar na execución dos fins comuns de demolición de edificación antiga, fogar de escola e construcción e xestión dun centro de día e residencial comarcal en Becerreá, con un orzamento total de 5.415.326,89 euros. Preténse que se aprobe o gasto en concepto de achega económica por parte da Deputación para o financiamento das actuacións contempladas no convenio, que ascende á contía máxima de 103.679,71 euros con cargo ao vixente orzamento xeral da Deputación de Lugo para a anualidade 2016. Que se aprobe o gasto plurianual en concepto de achega económica por parte da Deputación para o financiamento das actuacións contempladas no convenio que ascende á contía máxima de 5.115.326,89 euros.
dos que 103.679,71 euros son con cargo ao orzamento da anualidade do 2016, 2 millóns de euros na anualidade 2017, 2 millóns de euros con cargo ao exercicio do ano 2018 e 1.011.647,18 euros restantes na anualidade de 2019. Existindo crédito adecuado e suficiente para facer fronte ás obrigas da anualidade 2016 e comprometéndose a incluir nos orzamentos do ano 2017, 2018 e 2019 os importes indicados, supeditado á disponibilidade orzamentaria e o cumprimento do principio de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera. Determinar que unha vez rematada a execución das obras de centro de día e residencial, nos prazos previstos no convenio de colaboración, adaptaránse os acordos que legalmente procedan para executar a xestión e explotación do centro, tendo en conta a natureza do servizo público dos servizos sociais definidos no artigo 1.1 da Lei 13/2008 de 3 de decembro, os títulos competenciais fixados na legislación básica de réxime local e sectorial autonómico, nos seus artigos 52, 59, 60 e 63 da amentada Lei 13/2008 e as formas de xestión previstas no artigo 85 da Lei de Bases de Réxime Local en relación co artigo 59 da Lei de Servizos Sociais de Galicia, que alude ás formas de prestación dos servizos sociais de Galicia, salientando a previsión de colaboración interadministrativa, incluso mediante fórmulas de natureza consorcial contemplada no artigo 64 da amentada lei. E isto é a proposta de convenio que se somete á aprobación, se así o considera a Corporación da Deputación Provincial de Lugo. 5.115.326,89 euros para facer realidade esta bella reivindicación que se distribuirán en varias anualidades as acordadas co Concello, coa outra parte desta iniciativa que se pretende promover con carácter comarcal. En relación a alguna mención feita antes, cando a proposta é declarada de urxencia, precisamente é o que sostén que non se celebre unha comisión informativa previa. Como decía na motivación da urxencia, este asunto pretendíase aprobar, está aí o señor deputado, que é alcalde de Becerra e que pode confirmalo ou discutilo ou opinar o que lle parezca, pretendíase aprobar na Xunta de Goberno do venres, xa estaba convocada a sesión plenaria ordinaria. Aí introdúcese por parte do Concello de Becerra a necesidade de que se inclúa no convenio a xestión da residencia unha vez edificada e iso fai que teña que vir ao pleno, que non sea competente a Xunta de Goberno para aprobalo, porque esa condición de máis de 4 anos de duración do acordo implica que non é a Xunta de Goberno competente para aprobalo. Por iso ven pola vía da urxencia. Por que non puido vir antes do día 25? Porque se aprobou a modificación de crédito e houve que publicala para que estuvese aprobada definitivamente e entrase en vigor. A partir de aí faise a tramitación do expediente e pasa o que pasa de cara á Xunta de Goberno e hoxe témolo no pleno. Se o levamos ao pleno ordinario do mes de decembro, evidentemente eu creo que todos somos conscientes de que a 2 días con fin de semana no medio de que acabe o ano, o servicio de contratación é imposible que contrate, salvo que faga dunha forma extraña as obras de demolición, e levaríanos ao escenario de ter que materializar este convenio na anualidade de 2017, para o cal tería que haber disposición orzamentaria, implicaría que terían que estar aprobados os orzamentos, etc., etc., e o único que estaríamos facendo é retrasar máis e máis a apertura definitiva deste centro que se pretende para o ano 2020 e que, contando que a Deputación de Lugo e o Concello son as dúas únicas administracións participantes desto, probablemente se consiga ese reto. Teño eu a palabra, sí. Eu estaba buscando as datas que esta moción, concretamente creo que foi en xaneiro, non? Que o deputado non adscrito fixo esta reivindicación. Xaneiro, estamos a finales de novembro.
E recordo incluso, pois, o que votou. Eu sei que vostede se está esforzando moito, porque vostede está tragando un sapo importante. Pero, dito siña de paso, voulles facer unha advertencia. Como queda na acta, pois ojalá non teña que facer uso. E ojalá sirva os dous, porque, como lle dicía o deputado non adscrito, ainda non hai moito tempo, os compromisos que asumen vostede, en primeira persoa, e o presidente desta institución, con nosoutros, e co deputado non adscrito, con demasiada frecuencia e moito ao noso pesar, se convirten en papel mollado. Ben, é certo que aquí vai respaldado cun acordo con 12 deputados do Partido Popular que van a votar a favor e que queda constancia nun acta, non? Pero, bueno, outros compromisos quedaron nun documento que despois non se cumpreu, ou dicen vostedes que non se cumpreu. En todo caso, hai que correr un tupido velo, non? Aínda que eu non quero contribuir a que vostede pase ou siga pasando un mal momento que sei que lle está costando. Non vou a reproducir o que dixo no seu momento, non vou a dicir que lle votou que non. Por moito que se empeñe en intentar demostrar o indemostrable, isto nin é unha cuestión de urxencia, nin é unha cuestión de prazos como vostede expuxo. Isto é unha cuestión de vontade política. Esta é cuestión de entendementos, de enfados, de acercamentos, pero, por encima de todo iso, está os compromisos que asumimos. E como grupo, pídolle que non volva a deixar este documento en riba da mesa, non apure os compromisos hasta que toca o principio do partido, non cambie a literalidade dos acordos no último momento de saltar ao campo, porque iso demostra, a marxe de que políticamente a veces lle pode salir ben, demostra algo moi negativo nas cualidades que entendo que deben de ter os xestores públicos, non? En primer lugar, debes actuar con lealdade. Un compromiso que se asume en xaneiro non debe esperarse o último día e traelo pois con alevosía e nocturnidade para a súa aprobación sin que 14 dos 25 deputados teñamos coñecemento. Si vostede cambiou de opinión, algo que me parece moi acertado, porque se algo poido dicir é que vostedes só acertan cando rectifican. Hoxe están rectificando. Nos vamos a apoiar e nos, ademais, damoslle a noraboa para que vostedes rectifiquen e continúen acertando, porque a vontade inicial sempre mala. Despois, as circunstancias, a situación política, o momento que estamos vivindo nesta legislatura, unhas veces uns, outras veces outro, consiguen que asuman o seu compromiso e que o materialicen. Eu, por iso, felicitos. Felicito a vostede en primeira persona, que eu sei que neste tema lle está costando moito máis, porque ao mellor hasta o presidente para el non supón maior esforzo. Felicito-i e pídolle que se sigue nesta dirección vamos a ter unha legislatura moi tranquila, pero, sobre todo, unha legislatura moi útil para os concellos da nosa provincia e, por extensión, para os veciños que tanto necesitan esta institución. Así que, noraboa por esa rectificación. Non lle podo felicitar tanto por ese papel de actor que fixo agora, xustificando o injustificable, pero o que queda é o importante, e que se dá un paso máis para que a Becerreá teña esa residencia. Bueno, compartimos a necesidade dunha residencia no sur da provincia, na montaña de Lugo. Compartimos a necesidade, o único que sempre discutimos foi o tipo de residencia, non que Becerreá tuvera que ter ou non unha residencia. Eu creo que, lóxicamente, ten tanto dereito como calquer outro concello a tela. Nós levamos anos, ou meses, non é ningún segredo que discutimos o tipo de residencia que ten que haber. En todo caso, falábase de que é a primeira pública que vai haber na comarca, en todo caso tamén teremos que empezar a abordar aquí neste foro que alguén nos explique porque non están funcionando de Pederfita, Fonsagrada ou Castro Verde, ou porque non está construída a de Navia, que son cousas un poquinho extrañas co tempo que levan feito e a día de hoxe non se conseguiu poñer en funcionamento. Ben, son temas anexos ao que estamos a falar, non? A ver, o da ausencia, claro que non hai ninguna ausencia, iso é evidente. E nós non estamos falando de que tuvera que ir ao pleno de decembro, para nada. Nós queixámonos que tiña que ter vido, en todo caso, a este pleno metendo as cousas en tempo. E no caso de que non polo que fose, que
sempre pode haber cousas que impidan meter un asunto en tempo e forma, cando menos que se falara con todos os grupos para que apoiáramos ou víramos con vos ollos a urxencia pasándonos a documentación correspondente. A primeira noticia que tivemos de que isto se iba a presentar así foi un comentario ante a noite de que se iba a presentar esta moción de urxencia. Nada máis, co cal non me parece a forma procedente. O normal sería dicir, xuntarnos a todos os grupos, tivemos onte xunta de portavoces, e dicir, mira, pasa isto, é por isto, por isto e por isto, inda que é certo que non xustifica a urxencia, vamos a propoñervos que o levemos igual a pleno pola vía esa, non? E sería a mellor podíamos estar falando noutros termos. En canto á moción en sí, nós, dende o BNG, neste caso, vámonos a abster. E vámonos a abster porque tamén é ben sabido que votamos en contra dos orzamentos do ano 2016. Unha das razóns, entre outras moitas, que levou a esa posición foi precisamente o tipo de residencia que se iba a construir en Becerreá e nos parece procedente agora avalar con noso voto este tipo de construción. Igual que tamén, tendo en conta que si defendemos sempre que en Becerreá necesitan esa residencia, pois tampouco nos parecía oportuno votar en contra porque podia interpretarse que non queremos que Becerreá teña unha residencia. En todo caso, pois eso, anunciamos o noso voto a nosa abstención é solicitar, se é posible, que cando se queira ter un pleno un asunto que non é urxente, se queira meter pola vía de urxencia, cando menos pactalo previamente con todos os grupos, que sería o normal, non? Que fora unánime o que é esa declaración de urxencia. E eu sigo pensando que teño as miñas dúbidas se un caso que realmente non cumpre os parámetros que ten que cumprir para ser de urxente se pode tramitar administrativamente como un asunto sin as limitacións técnicas que teñen noutras ocasións. Teño as miñas dúbidas, pero, bueno, é igual que o caso é sacar isto para diante que se efectivice, se é o caso e punto. Gracias, señor presidente. Hoxe non vai ser un motivo de reproche a nadie a súa postura ou a súa actuación aquí. Eu creo que estamos un exemplo claro de decisión política. Si retrasar un ano unha inversión e unha infraestructura non exige urgencia cando se pode chegar e evitar eso, e é certo que hubo moitos meses para facela, pero a realidade é que chegamos aquí na situación que chegamos. Eu creo que aquí, aparte de unha actuación de reequilibrio territorial, tamén se salda unha deuda histórica na que eu estou consciente que todos os concelleiros de Becerreá desde moitos anos, independentemente do seu partido, van estar hoxe contentos e agradecidos pola decisión que temos aquí. Por iso, como alcalde, non queda máis que felicitarnos a todos, a nós e aos veciños dos Ancares, incluso da provincia de Lugo, que van poder disfrutar desta infraestructura. Eu espero que este primeiro escalón que poñemos hoxe aquí continúe, se faga uns trámites a maior celeridade posible, agradecer o apoio de todos os que desean esta infraestructura e que mostraron aquí, incluso a abstención do Bloque Nacionalista Galego, esperar que esta residencia permita solucionar uns problemas graves que ten a comarca dos Ancares, como é o envellecemento e a despoblación, ao mesmo tempo que tamén vai axudar a paliar de forma escasa, quizás, a creación de empleo que vai a permitir que un número importante de persoas traballen nese concello. Creo que son todas noticias positivas para Becerreá, para o seu alcalde. Quédome con eso. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos. Señora Candia, gustaríame agradecerlle as felicitacións, pero creo que non proceden da sinceridade nin da honestidade, entonces vou obviar ese agradecemento. Mire, a min de momento, mentres non se me diagnostique o contrario, asísteme a memoria, que non coincide coa visión ou coa reproducción torticera e interesada que vostede fai do que van pasando nas sesións, do que fai das normas, do que fai do que di, de todo. Aquí en xaneiro debatíase se a Deputación de Lugo asumía en unha anualidade, en esta anualidade, a totalidade do investimento da residencia en Becerreá. Eu dicíalle que non. E sigo yo dicindo hoxe. En un ano non. Nosotros non asumimos ningún compromiso no mes de xaneiro.
E se asumísemos ese compromiso no mes de xaneiro, tampouco poderíamos leválo adiante porque non houve orzamentos para facelo hasta o mes de xuño. E porque despois houve que facer unha modificación de crédito. E iso é o que hai. E despois os dimes e diretes e as ocurrencias que se lle pasan a vostede pola cabeza ou que lle pasan polo trebello ese, pois deso terá que dar conta vostede. Porque eu non. Porque eu non. Nos comprometémonos, e hoxe ponse aquí de manifesto, que a única administración que se comprometeu coa residencia de Becerreá foi a parte do Concello, cuestión bastante normal, a Deputación Provincial de Lugo. E vostede en xaneiro era que non quería que se lle pedira nada á Xunta de Galicia. E como Pomalo si que ten influencia no seu partido, se vostede di que non se lle pide, eso é unha garantía de que non o vai a facer. Entón, este goberno, este grupo, ponse a traballar en ver como podemos solucionar eso. E no acordo de orzamentos asumimos uns compromisos que hoxe son elevados ao pleno para a súa aprobación. Uns compromisos froito dunha negociación, froito, pois eso, da adopción da postura que se considerou. Pero evidentemente na mesma línea que na sesión plenaria de xaneiro ou nesa sesión plenaria que di vostede, non pode investirse 5 millóns de euros nunha anualidade en esa infraestructura. Teremos que facelo gradualmente e faise en un período de 4 anos. Un período que, ademais, acepta o Concello. Concello que ten a súa autonomía local e na que, en este caso, pois chegamos a un acordo e non lle hai máis. Ora, as voltas que lle dé a vostede, pois delle as voltas que lle dé a gana. E sapos non trago ningún. Non sei se penso o ladrón que todos son da súa condición, señora Candia. Eu non trago sapos, porque non me vin na necesidade de tragalos. E se mañán os teño que tragar para ter algo que comer, tragarei sapos, que tampouco é para tanto. Cousas peores teñen comido meus abuelos e cousas peores teñen comido meus pais para que eu puidera comer quente. Non vai haber problema ningún en facelo. Agora, se vostede traga sapos, se vostede non lle di ao seu partido o que lle ten que dicir, se vostede non lle di a Feijóo porque traga o sapo e di que é buenísimo, que está discriminando esta provincia, que é unha pena que en este convenio non este a Xunta de Galicia que preside o Partido Popular. Ese trago sapo, trago vostede. Pero eu, de momento, teño a dignidade suficiente para non tragar sapos. E non vos vai facer tragar nin o Partido Popular, nin o meu partido, nin ningún partido. Porque entrei en política con dignidade e cando saia da política vou a salir con dignidade. Non se preocupe por eso, señora Candia. Así que o agradecemento, as súas felicitacións, sinceramente, non lle podo dar porque non lle veñen dende a honestidade. Señor vicepresidente, eu lamento que se inestabilice cas miñas afirmacións que están recollidas nun acta en donde vostede votou en contra. Eu lamento toda esta situación que viveu esta etapa, pero dicíallo desde a máis estricta sinceridade. A actitude que teñen nesta institución ten que mudar. Cheguen a acordo co deputado non adscrito, cheguen a acordo co Bloque Nacionalista Galego ou cheguen a un pacto en donde esteñamos todas as forzas políticas. Isto é unha sin razón. Vostedes en xaneiro votaron en contra. E na propia moción poñíase 2016 ou orzamentos seguintes prorrogados. E votaron en contra. E dicía que iba en contra dos seus principios, que o Partido Socialista non iba a apoiar iso. Está na acta. Que iba a ganar eu poñendo unha falta de verdad nun documento que queda na acta? Vostede mudou e eu feliciteino. Feliciteino sinceramente porque nos dá vergonza allea. Mire, victimismos ningún. Eu non sei o que comeron seus avós, sei o que comeron os meus, sei o que gana hoxe. É vicepresidente da Deputación. E non se lle permite ningunha afirmación victimista. Vostede se tivo problemas serios co seu partido. Nesta institución pagaronlle sempre, e moitas veces sin merecelo. Porque moitas veces, como a hoxe, o único que fixo foi torpodear un acordo que naceu en xaneiro, e que estamos a finales de novembro, e que en extremis o trae aquí, con medias verdades, faltando esa dignidade que vostede apela e da que hasta parece presumir, faltando a verdade, señor vicepresidente. E vostede, claro, que traga un sapo. Vostede, obviamente, non quería verse nesa situación. Veuse non moitas peores para chegar aí. Pero iso é o menos importante. O máis importante é que a provincia vexa un partido socialista que se desenvolve con normalidade democrática
E vexa unha institución que cumple os compromisos que se deciden na sesión plenaria. E vexa un presidente que asina os convenios que se inician a tramitar o 16 de xaneiro e que os traigan na orden do día, se non hai nada que ocultar. Si sabían que tiñan o apoio noso, ou é que estuveron utilizando este acordo hasta o último minuto para outras cousas. Mire, sempre a sabiduría popular fai reflexións moi acertadas. Na última intervención súa, tería que definirlle, traer a colación unha. Dígame do que presumes e eu direille do que carece. Poderá darnos leccións de moitas cousas, pero na sesión plenaria de hoxe, desdecíndose constantemente, donde dixen digo, digo Diego, incluso tendo a valentía de desmentir actas desta corporación, dignidade, eu non sei que definición lle dá vostede dese concepto, pero dignidade ou exemplo de dignidade, ningunha. Por enriba deso estamos o resto de persoas que formamos esta corporación. E por riba deso están os veciños de Becerreá e da comarca. E por riba deso, gracias a que hai un compromiso que se materializa hoxe, que puido facerse en junio, que se puido facer moito antes, pero nunca é tarde se a dita é boa. Agora, expóñoi con humildade, pedíndolle disculpas aos veciños de Becerreá que xa podía estar aquelo absolutamente demolido, e ca dignidade de dicir a verdade. Con todo iso, repítolle, aínda que rectifique deste xeito, o que acadamos é positivo para os veciños. É o único que nos move aquí, non nos move outra cousa. Despois, leccións, eso explíquello ao seu partido, nos foros internos, se ten dignidade, se se vai, se lle chega, se tragou ou non tragou un sapo. Vostede traballe, e traballar significa cumprir os compromisos. Execute o orzamento e poñase a traballar no orzamento do 17. Senón, esta é a última reflexión, señor Martínez, isto será papel mollado. Ben, non sei se quere dicir algo máis. Como último punto é polas alusións. Mire, señora Candia, ao largo doxe referiuse reiteradamente as retribucións que en dedicación exclusiva recibo como membro desta corporación. Exactamente as mesmas que recibía o seu vicepresidente. Exactamente as mesmas. Unha dedicación exclusiva que vostede tamén percibiu no seu día. Hai unha diferencia entre a súa e a miña. Eu non a complemento con ninguna actividade. Vostede sí que o facía. Claro, esa é unha diferencia sustancial. Tamén fixo mención antes ao horario de entrada. Eu invito aos diputados do Partido Popular, que sei que está á súa dereita, a que entre a que saia da Diputación a hora que eu. É máis, reto a vostede que ten unha dedicación parcial e aos deputados do Partido Popular que teñen dedicación exclusiva a que fagan pública a súa axenda e se vexa quen está traballando en que en cada momento, porque eu non teño problema ningún en facelo. Pero a ver se vostedes o fan tamén. Porque vostede me parece que ten unha interpretación un pouco absurda. Supoño que Feijóo, cando na campaña das eleccións, cobrando como presidente da Xunta, vai a un mitin en Andalucía, ese día non cobra. Porque a súa dedicación exclusiva é para ir a San Caetano e para ir ao Parlamento. De verdade, señora Candia, se quere seguir co cachondeo, seguimos co cachondeo. Se quere ser seria, somos serios. Se quere ser seria, somos serios. E pídolle, por favor, que aclare que é todas esas cousas tan escabrosas que tuven que facer as que vostede fixo mención para chegar a donde estou. Pídolle que o aclare, porque senón estará vostede calumniando. Estará advertendo acusacións e difamacións que probablemente non poida contrastar, porque só son resultado da súa inquina e de non aceptar que por unhas ou por outras cuestións vostede está sentada na oposición e o que máis lle doi é que o presidente está sentado na presidencia e tamén lle doi moito que eu este sentado aquí. Sabe por qué? Porque prefería un mindungui, prefería un muñeco ao que norear. Pero non. Os diputados correspondelle elixilos ao partido político que se presenta ás eleccións. Só faltaba que vostede, con ese amago de revolucionaria, pretendese dicir quen son os diputados de cada partido político. E hai unha diferencia moi grande entre un revolucionario e un dictador. O revolucionario fai un movimento para cambiar
a dirección existente e dar a oportunidade de que democráticamente se transformen as normas e cambien as normas. O dictador fai un movimento, pero para impoñer as súas normas. Vostede, a unha revolucionaria, non se lle me parece. Non se lle me parece. Vai rematando que non estamos salindo do tema. Bueno, foi por alusións nas que se vertían, por certo, unhas acusacións bastante graves. Ahora, en relación ao asunto que se trátase simplemente de aprobar ou non aprobar o convenio que fai posible que se inicien as obras na residencia de Becerreá. O convenio que recolle os acordos que o Partido Socialista, o Goberno, ten adquirido en esta sesión, en diferentes órganos, en diferentes materias, como no de orzamentos, que é onde está estipulado isto. Se lle gusta ben e se non lle guste, diga o que diga, o papel pon o que pon, e os acordos son os que son, e a proposta de convenio é a proposta de convenio. O Goberno, o Partido Socialista, vai a votar a favor do mesmo. Bueno, xa creo que vai bastante debatido. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Bueno, pasamos á parte de control e fiscalización. Si ben lles parece aos señores diputadas e diputados, o asunto 15, 16 e 17 que conta de diversos informes, pois dámolos porque preferen que lea os asuntos ou simplemente pasamos. Non se manifestan. Pola nosa parte non, se o quere ler, leo. Queda constancia que se dá conta do informe de intervención da resolución de delegación de competencias na Xunta de Goberno do Presidente e de resolucións da Presidencia. O asunto número 18, comunicacións da Presidencia, a min non me constan. E no 19 hai un rogo e unha pregunta regulamentariamente formulada. Por escrito. Hai un rogo referido a unha subvención nominativa que se está traballando nel e aí tomamos nota. E hai unha pregunta que vai contestar a diputada de Economía. Dúas preguntas nunha mesma, pero imos a contestar as dúas. En primeiro lugar, cal é a situación a día de hoxe do espacio de traballo dos funcionarios do Servicio de Recaudación? Pois sigue sendo o mismo, situándose na Rúa Tui número 5. En segundo lugar, cal é a solución que vai adoptar o Goberno provincial en relación á reubicación de dito servicio? Pois estamos buscando a reubicación no lugar máis adecuado, tanto para os funcionarios que traballan nesa área como para os ciudadanos que demandan eses servicios. Sí, con respecto a isto, queríamos saber se existe algunha renegociación co edificio da Cámara. A pregunta formulada correctamente, co cal, se prefiren, presentala por escrito para o próximo pleno ou deixámola en riba da mesa. Eu creo que si queréis seguimos á tarde. O tema da Cámara é importante, hoxe remataba o prazo para un posicionamento. Información cando tiñamos nos tamén. Que quede constancia que o están mirando. Comprométome a cando tiñamos información, darlle. Se non contesta esta semana, é tarde. Contestar esta semana.